Las conversas de Lobeira. Muy boas, benvidas, benvidos, benvides a la primera conversa de lobeira desde este 2022. Ya iba a ser la semana pasada, pero no pudo ser. Eh, antes de nada, eh, tenemos con nosotros, hoy, o profe, en muchísimas cosas más que descubriremos a lo largo de esta conversa, a Jacobo de Toro. Bienvenido, Jacobo. Hola, encantado de estar por aquí esta noche con vos. Muchísimas gracias a Raiz que ven de llegar de Ciencia Tal, que ya que prometeu por la tarde, y e ahí tenemos una Raiz con 13 espectadores. E voy a dar de paso las gracias a Pokegalaico, que, que nos acaba de seguir, a M. Castigarcía, eh, a Anabel Tome, a Miguel V. 2009-2009, a Marcos Corgo. e ninguén máis Moitísimas grazas a todos, moitísimas grazas a Neumático tamén que ven de darlle a seguir, a Arual 92, veña que hoxe chegamos aos 400. Eh, moi boas, moi boas a todas e a todos e imos comezar xa coa conversa con Xacobo de Toro, que cacharrón, que é profesor de Biología e xeoloxía, dá clases a, a, a maiores... <coughs> a maiores de todo isto, da clases ao profesorado sobre TIC na rede pública. Eh ten un máster, eh dá, impartes, non? Impartes un máster en U... xa non. Vale. Impartía. Impartías un máster na USC. Eh mm. colabora con asociacións e grupos naturalistas facendo eh facendo divulgación sobre a fotografía da natureza e o uso das algas galegas. Eh gañando varios premios internacionais e eh, nacionais podería seguir lendo porque hai outro tanto escrito, pero sería sería un pouco aburrido, ¿no? De, deixa deixa pa quen queira googlear, o, deixa quen que, de, de, eso Xa se encargan os alunos a andar buscando por aí cousas. Bueno, imos ir, imos irmos amosando por aquí as, as mensaxes que nos vai deixando, que nos vai deixando as, a xente. Usa mama, A profa que temos por aquí, moi boas noites, hola profa, hola ciencia tal, moitas gracias pola raíz Bueno, Se, de, de, antes de, por aío, de nada... Din por aí os de ciencia eh, que, que, que si teño, creo que guardado, teño aí ao lado si, si, si é preciso saco un momento, eh, vou poñer por aí detrás <laughs> Bueno, antes de nada, como xa é de rigor aquí nas conversas da Lobeira te, que facer as tres preguntas eh, eh, para romper o xeo, para pa comezar de alguna maneira, non? Entón, chicharos, Xacobo, si sí ou non? Gústanxe ou non xe gustan? Por suposto. Sí. É, é como non, é como non, claro. Dios, claro, claro. E eres, e, e agora a, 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 a repregunta, non? Eres desa élite que mesmo os come cruz ou, ou non chegas a tanto? No, a mí, a mí gusta me gusta mezclarlos con un montón de... Bueno, que sea un ingrediente de eh, O Nos salpicón, si vais en chicharos, dame algo. Eh, os chicharos también con chamón, están buenísimos. Os chicharos se ponen bueno, un montón de... Ay, os chicharos con jamón a mí gusta me gusta eh, En ensaladilla también están buenísimos. Que vayan por medida de ensaladilla. Si o es ahora... de bodente. De, de <laughs> sí, Bodente. Sí. De, de feito, dixéchelo antes, fíxate se son de Bodente que o, o cando fixera a tesina e os primeiros eh, estudios que fixen de, de, de doutorado eran de cultivo de, de algas comestibles. E era porque quería comelas. <laughs> bien, bien, bien. Así que... Entón, eh, a segunda pregunta que adoito facer aquí neste, neste, neste tal é eh, praia ou montaña? Ti sendo da Coruña, Eso complicado. Eh, nada, eso es imposible. Para mí eh, 50%. Para para qué, pa, para qué elegir podendo telo todo aquí en Galicia que está todo a un tiro de pedra. No. Non, hai veces que non te sí, pero o, o, o que non son é eh, de praia de toalla. Eu son de coller de praia e irme á costa e pateala e coir cun co, trueiro e a ver que sae por aí nas pozas. Cal, se acaso, se acaso ti es como de praia como a min, no, de chegar á praia bañarte e arrancar sí. para casa. Sí, no, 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 bueno, e estar por ali dando unha volta, pero o sea, non son de tumbarme na, na toalla, me no, tumbei no. na vida. El lagarto, no? Sí, para desgracia a miña boa que me dicía, "Séntate aquí, déitate na toalliña e tal", e eu no medio das pozas, eh, todo o santo día collendo bichos, lorchos, ourizos, bueno, era o que me o que me lorchos, a todo boca. Sí, pero que é que eu era era eh, nada, a miña idea de ir á praia era Troeiro, Cubiño, eh, E a toalliña para secarte collías, porque, ¿no? claro, porque me tiraba tres horas metido en auga ata a cintura collendo bichos, cangrexos, pateiros, o que, o que pillaba. E, os telos, pois pues nada, unha tarde aí observaba todo, toda a bichería no que cubo, No e despois volcabas todo, non? Exactamente, sí. Por obrigación <laughs> dos meus pais, logo xa comprendía que era boa cousa de volver todo, pero me encantaba poder observar a, a bichería toda. Oes, e, e entón, eh, dame, dame a min que coa seguinte pregunta, que a aldea vila ou cidade tampouco te vas mollar, non? a ver, se, se podes escoller, sería Vila Vila mm. Vila o aldea sí ainda que son de, de ciudades son de Coruña de, de Coruña, Coruña Pero ¿de, de qué barrio son, de Coruña son de San Roque de afuera un, un barrio marinero y un barrio mariñeiro que, que tenía muy carácter no sé si entre las esclavas y o pirulí no no sé si te das de cuenta en Coruña. No, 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 no tengo ni idea. Eh, bueno. pues, pasado Riazor, dirección... ¿sabes, o sea, eso o dirección, sí. si quieres, O, o, o Millennium ese, que echamos. ¿no? Sí, pero, sí, pero más cerca de, de Riazor que... Sí, exactamente, o Millennium. Entre o Millennium, entre o Millennium y... E as esclavas do xusto onde remata Riazor, eso era sí. más surprise. Vale, ¿no? as esclavas, si, sí, sitúo. Sí, claro, era, estaba cheo de de casiñas de mariñeiros, estaba cheo de ah, sí, claro. de de como se chama de de chalanas, de de lanchas aí, vamos, eu xogaba de pequeno a, a a miña a casa dos meus pais, pois pues, che digo, eh disfrutaba enormemente no litoral, na, nas pozas. Eh a casa dos meus pais estaba a 30-40 metros das pozas. O sea, luxo. eu xogaba, eu xogaba, o meu xogo era, podo baixar a praia, pero era, baixaba en inverno, pero baixaba Janeiro, en, en primavera. Sí, con tal de que non era temporal e de que me levaran as ondas, eh, eu, eh, a miña teima era baixar, co troero coñer bichos, e entón, desde arriba, desde, na, tampouco era tan arriba, que vivían, viven nos segundos vos pais, pois pues xa me veían eu aí na esposa, sigue vivo, e eu, sí, sigo vivo, aí coñendo bichinhos. Como era? Como, como, como foi aquela nenez? Pues a miña nenez fue fabulosa, fue fabulosa, eh, por lo que te digo, porque alternaba eh, de Coruña, pero ese entorno que era rural, porque eu iba para a zona de chocos y, y no teníamos parque, teníamos un descampado, no, había vacas, ovejas, porcos, había cultivos de grelos. Comentaba no lo, Luis Iglesias que, que quizás eh, esta pregunta, ¿no? De, de aldea, Vila, ciudad. que era un pouco desentonada dentro do que é Galicia, ¿no? porque todas claro. as cidades teñen un pouquiño pouquinho da aldea, ¿no? porque ainda sí. se siguen vendo eses campiños cultivados dentro da propia cidade. non Claro, sobre todo, sobre todo eh, eso xa te digo en San Roque, porque ainda era unha zona pues, con, con moito verde, o, meu, o patio de Moucole, o patio de Moucole, que é onde está agora a normal, eh, non sei se te das de conta, eh, no. entre, en frente de Náutica, da Escola de, de Náutica. Sí. Bueno, pois eh, o, o meu cole mm, estaba anexo ao edificio do que era o antigo masisterio. Entón, de feito, viñan profes a facer prácticas con nos o cole. Eh, pero era un cole totalmente rural, porque eh, o lado de, de noso colegio pasaba un regato, e de dese regato manaban eh, ras, escánceres, serpes de auga, mantis religiosa, tiñamos un descampado enorme. Claro, eh, lembro meu cando por fin fixeron algo de formigón nese, nese patio para facer a zona de para xogar o fútbol eh, pero tiñamos un, un enorme escampado onde podíamos coller bichos entón todos os meus amigos eh, eu, eu era un rapaz que me encantaba a natureza pasaba o fútbol pero os meus colegas, os meus compañeros de clase me tiñan a mí e outro compañero meu que se chama Manuel, Manuel Pimentel que agora é profesor de botánica nos tiñan super ben integrados o sea, éramos Nos asum, asumían como éramos. No, no teníamos interés por el fútbol, o nos interesa era coger bichos eh, no escampado De hecho, eh, pues eso, llegaron a un poco, no nos hacían siempre, pero revisaros los petos, a ver qué me traía lo <laughs> escampado para dentro de la clase. Porque un día eran mantis, otro día eran sapos. Las eh, profesoras de aquella que pensaban que por coger un sapo si te escupía quedabas cego para toda la vida. Entonces, claro, eh, era para Angustia de las. Digo, unos... de, aquella, de aquella que, que, que había. ou é percepción miña, o mellor, daquela había moitos máis bichos que agora, verdade? Sí, moitísimo máis. Xa te digo. Sí, porque eh, eh compasinaba esa parte, que xa te digo, que era na cidade e sabes que eu tiraba para, para bichería e a natureza, e logo iba nos veráns moito a aldea dos meus avós, que era Cospeito, Terrachá, e aí os meus avós eran gandeiros e me pasaba todo o día entre, Entre bichería, co co, co gando, máis grande, enchería sí. máis. Sí, a mí eu collía as botas de goma porque ali, eh <laughs> básicamente, se si non era verano facía moito frío e tenchoupabas te de auga aterriba, entonces sí. botas de goma, eh coller frasquiños, coller o e me iba as, as charcas a coller bichería, non? E logo Tritos intentaba cousas destas, de non? Tritorras, eh serpes, <laughs> o que caían ás mis mans e logo libélulas, volboretas, Entón, sí que teño unha idea bastante boa. Eh, grilos, yo decía, ainda, amigos, jo, vas, que antes allá no a una zona así rural, todos to los fines de semana vamos había un montón de grilos. O San sí. Vicente Vigo Carral, que está aquí al lado, y es zona rural. Entonces por la noche te escotarías gris, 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 y gri, yo gri. e sé, escotas un o dos, pero nada, nada que ver, nada que ver con que acaba de escribir por ahí Frank, un antiguo compañero, Meudo Cole. eh dixo boas eh, Fran pode dar fe de que metían na clase todo tipo de bichería. Eh, pero si, sí, non non ten nada que ver, antes había metido un máis, sí, sí. tanto de insectos como de anfibios. Entón, digo, aí é donde, onde se chempeza a picar o o o, o verme da, da ciencia, no? pero de onde che viña ese gusto polo, polo bicherío e por todo isto? Porque o máis normal é que un cativo lle pues, teña certo reparo a determinada bichería. No? Eu, por exemplo, as arañas nunca as tolerei de todo, de todo ben. Bueno, eh, evidentemente é eh, de efecto do bicho son eu, que sempre vamos, eu tamén coleccionaba, me gustaba integrarme pero eu tiña a miña colección de rochas e minerais, e eh, cunchas de, era unha cosa miña o meu pai era profesor de, de inglés, a miña nai de económicas eh, non, ninguén me inculcou, oye, mira os bichos, o que si sí que tive unha sorte enorme é que conseguía liar ao a marido da miña profesora de primeiro de GB e segundo de GB para que me, me ajudara a identificar cunchas que recollían a praia, porque el tamén era moi aficionado se chama, se, chama, se chama Carlos Franjo Y a mi profesora era Sira, y incentivó un ese gusto que tenía por la naturaleza. Y luego tuve una suerte también enorme de ese amigo, y sigue siendo amigo, porque eh, desde los cuatro años seguimos teniendo relación, eh, que se llama Manuel Pimentel, igual que otros amigos que tuve, pero bueno, él era, o que le gustaba, a bichería toda, plantas, etc. Entonces, nos pasábamos en todos los recreos observando a la naturaleza. e collendo cousas. Eh, si, sí, ata o instituto non empezamos a xogar o, prácticamente o baloncesto o fútbol porque a, no, a maior parte do tempo invertíamos en, en ver cousas que nos gustaban. Entón, y... ter alguén de para comentar todo este tipo de, de xogadas da, de ciencia e de natureza era, era fabuloso. Ele tinha unha colección fantástica de libros de, de natureza, eu tamén, y nos los pasábamos cambiábamos era fue una suerte enorme porque son conscientes que a veces este tipo de, de gustos eh, pues compañeros no siempre ven ven te ven como friki pero no teníamos suerte enorme que teníamos un grupo de amigos fantástico que asumían que bueno pues nos bueno, gusta el full, falla eso pero luego hacíamos <laughs> otras cosas juntos está bien entonces digo como como fillo de mestres, teus pais daban clase no mesmo colegio que ti estabas no Non, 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 non. Eso logo vino eh, con compañeros meus no instituto. Amigos meus os seus pais dábanos clase, pero eu non tive en esa situación. Non. non pero digo, xa levabas, xa levabas nos Xenes, entón eh adicarte, rematar adicándote ao ensino ou to, ou aínda non. Non, era máis ben a versión total ao ensino, porque os profes somos moi pesados. Cando chegamos a casa seguimos falando da profesión. Entón, os meus pais, os dos profes, falando de das clases na hora de comer, de hora de xantar, eu estaba ata o gorro e dicía, eu non quero por nada o mundo ser profesor. Eh, y de hecho estuve en un tiempo cuando acabé de biología haciendo cosas de investigación educación ambiental etcétera eh, investigación mm, pero por derroteros de vida pues acabé siendo profe y, y feliz feliz muy feliz de, de ter acabado en esta profesión gusta enormemente dinos aquí o Madia Levo que él confirma o de pesados porque es sí que e que, jova, seguimos con claustro a la por donde vamos. Y como nos untemos dos o tres profes, ala, a falar de. <laughs> no parades de trabajar, no parades de trabajar. No, pero no te eh, regodeo, no, no te va. Ay, mira, hay un día que me pusieron estos rapaces y tal. Y no. Oh. Eh, siempre, te, bueno, depende de cada uno, como todo. Sobre todo son muy pesados, no te va. Estupendo, hijo, este proseto y esta idea. Y me funciona muy bien esto, tienes que probarlo. <laughs> Sí. A ver que nos di aquí a profa que nos di médicos e profes, o exemplo perfecto da endogamia. Non, sí. hai máis, hai máis endogamias, os militares tamén son moi endogámicos. <laughs> sí, sí, sí. Eh, mira unha cousa. Entón, como foron eses eses anos de de universidade, porque ti claro, ti estudiaste na Universidade da Coruña. Entón non houve había xoves universitarios, non había xoves universitarios, nada. Hoube algún Santiago? algún día de salir por Santiago porque aquí os en Coruña eran muy tristes. Eh, de hecho, eu eh, organizé y ayudé a organizar algún esos pasos de Ecuador que eran por tercero de carrera. Entonces sí que fui a alguna fiesta universitaria porque me tocaba organizar a mí y, y, y vamos y nada, no nos juntábamos ni medio puff, era un desastre. O sea, económicamente no juntamos cartos ningún prácticamente eh, eh, casi aquí en Coruña sois nada. Eso era en Santiago. Así que Nada, sobres universitarios, nada. Entre semana trabajaba, estudiaba, encantaba, me apasionaba mi carrera. Eu, inicialmente no iba a ir para a biología, iba a ir para a veterinaria. Porque siempre me gustó a biología, tenía muy claro, pero llegó a Co. Y la decía, wow, biología! Pero ostras, qué ámbitos bió... Hay un fallo aquí. Si, seguimos. Anda, me dice una alumna: Inesita, tú te vendo. Ahora. <laughs> Vale, e que, e que estaba fallando la conexión. Non sei si no sé si percibí que se fue un cachiño, no. Fue muy grande, o cacho que se fue. Decídeme por aquí por el chat. Diga di que Porque... un colega Frank cortó esa emisión de Twitch, ahora mismo. Sí, así, sí. Fui ahora, así que nada, eu No, ya está, ya ponen aquí, ya está. Ahora sí si se ve. Vale, muy bien. Es que no sé qué he podido fallar. Hmm. Pero bueno, esas cosas pasan, los directos. Eh, Google se di, di a Eva, a ver. Bugouse. Xa temos palabra, bugouse. Ehm, iache dicir, entón, despois desa universidade ti durante un tempo fuches, e teño anotado, eh? Porque además o puxeche na túa web, entón, fuches camareiro, animador che. sociocultural, che. biólogo de empresa che. e tamén bolseiro na universidade, eh. De todos estes, con cal te tiberas quedado? Se non rematar siendo profe? A ver, estuve un tiempo trabajando con temas de investigación, tanto en departamentos como en empresa privada. Y, y hombre, investigación era muy bonito y eh, estaba fantástico. O, o, o malo era precariedad laboral absoluta que, que tenía. Por eso acabéis siendo profe. ¿no? Fue una serie de experiencias de. Un chefe acaba diciendo, bueno, dígame, si quieres ganar cartos, probablemente tenías más cartos y saibas, o, saibas seguramente otro horario laboral, pues nunca hamburguesería, si me dices, siendo biólogo. Siendo <laughs> biólogo y, y firmando papéis que iban al Ministerio de Medio Ambiente. Entonces, como profesión preciosa, yo disfrutaba muchísimo, estabas todo día muestreando en el campo. Ahora, para poder. Mmm, era vida un poco más organizada, pues era complicado porque eran contratos así de por, por obra. Luego te decían una cosa y luego cuando pagaban era otra, o, o igual no pagaban, tenías que acumular varios meses para luego, oye, me debes tres meses de soldo. O sea. Y eso, eso era realidad. Por eso, por eso eh, estaba en una empresa que ahora se ha desaparecido que se dedicaba a hacer. consultoría ambiental e en Mostraxes e eh, entón estábamos facendo o seguimento de, da, do Fueldo Prestige e eh, en teoría iba para anos pero fixeron, non sei, botaron as súas contas mal, se quedaron sen, sen cartos foron botando xente que estábamos na empresa e, e quedámonos bueno, pues, un par de os últimos dos meses ou tres meses dos biólogos e, e cando por fin nos votaron que xa non foi falla tanto traballo que non era certo, había traballo ainda para nos de seguimento do, do tema, pois o que nos propuñan era, nos votaban, pero nos contrataban eh, para que fósemos autónomos. E se non cumplíamos cunha serie de condiciones de, de X eh, mostrases durante non sei canto tempo, pois eh, pues, pois tiñamos que indemnizálos. E foi cando decidín, ni de broma, ti me propós esto, en este tempo eu creo que, que me saco unha posición se me poño a darlle duro. E de secundaria está ben, eh, é o que me gusta, gustame ensinar, xa... xa eh, facía... Penso que tes máis que demostrado, iso. Está máis que sí. demostrado. O que gusta, eh, está máis que demostrado. Creo que sí, creo que sí. Pero, pero, pero si sí, xa, xa en tema de divulgación ambiental, gustaba moitísimo. Dixen, bueno, pues as clases no día a día, eu creo que podo leválo máis por aí, por ese derrotero que me gusta moito e vamos, feliz da miña decisión máis máis acertado non poden estar. y ache preguntar, que falache de de biólogo de campo e biólogo de laboratorio. Que, que tipo de biólogo che gusta ser máis? Bueno, o de bota. Dicen, hai biólogo de, de bota e no? bota e bata. Eu son de bota claramente. Sí, sí. És biólogo sí. de bota. É que a miña Lucía fixo biología. Hmm. Encantáballe cando iban tomar mostras, que facían sí o, o típico rollo de cultivaban líquen no laboratorio en condicións ideais eh, ideais tal e despois ian recoller os mesmos líquens a uh -huh. unha zona supostamente contaminada pois pues para, para analizar a contaminación toda a pesca, no? E ela estivo na fixo as prácticas de, de química ambiental fixo as no, no laboratorio de bioloxía de Santiago, uh -huh. despois de estudar tres anos bioloxía, bueno, unha historia moi rara. E o caso que se desencantou da, desencantouse da, da carreira porque ela non quería manexar tablas de tabas de datos nin nada disto no laboratorio ela quería ir por aí coller cousas sí. claro, a ver, esa parte é inevitable eh, cando faz investigación tens que traballar con, con datos eh, impepinablemente non, non, a non ser que fagas pues, non sei, eh, que te dediques a, que tienes unha productora audiovisual para registrar a natureza que eso, so era o meu, o meu ideal de pequeno ser cámara do National Geographic Que será, sí, sí, a mí me alucinaban. Claro, antes también cuando falaches de, de qué determinó. A, a mí eh, son un dos nenos de Félix Rodríguez de la Fuente. Sí, y como de, mí, sí. Eh, eh, de, eh, de los documentales de custo eh, mm. Entonces, claro, veía aquello y. Ainda me lembro, yo tenía cuatro años y o comezo del Hombre y la Tierra. Y, y es que eso se quedó ahí metido en un cerebro alume para el resto de mi vida. Eh, En, eh, entonces, bueno, unha vez que eres biólogo, evidentemente, para lavar a cabo a investigacións, tocache datos, eh, o, o, a mí que me gusta poder, bueno, que esté equilibrado, non pasarme todo o día no laboratorio. Poder sair ao campo a coller mostras, mmm, pareceme fantástico. Ois, pareceme moi curioso, unha vez comentache en, en Facebook, unha historia que che pasou en Belfast. Que sí, que, que che pasou? Contame esa historia porque esa es, historia é digna es... de estar nesta conversa. Que pasou en Belfast? Esa é gordísima. Esa me guarda, pero conta con todas as animaladas que aconteceron por lo medio. Conta con todas as animaladas, con puntos e comas. Eso está no, aparte está recolhido no no xornal ali de de Belfast que non me lo sei como se chamaba. Eh, estaba eh nunha estadía de estudiante de doutorado alá en Irlanda do Norte. Eh, Pretiño de Belfast. É un sitio que se chama Portaferry, dentro de un lugar chamado Stranford Lock un sitio super chulo É como se si me vou facer unha estadía, pois pues, non sei si se, má idea pues entre Callón e Malpica, non? Unha vila mariñeira de marinera dasleu, pequ... por aí, non? Sí, sí, así de pe... Sí, de peque rechiña con non sei, como moitos xuntaría catro pubs. Eh, bueno. entonces tiña unha estación unha estación mariña, un laboratorio mariño eh, que dependía da, de Belfast, da, da Queen's University of Belfast. Entón, eu cheguei ali, a, o primer día xa me recibiron, eh, me dixeron, deixa as bolsas, xa, desempa que tras logo, vámonos ao paz. ¿no? Entón, eso xa prometía, ese comece. Eh, entonces ali no PAF que daquela non me gustaba a cervexa, daquela non me gustaba a cervexa, logo xa non me quedaron máis narices, non tive máis narices. Segundo, segundo chegas, pois, eh, me encantó, me despisté, tenía tres pintas en la mesa, un de un técnico laboratorio, otro de que me fuera a recoger al aeropuerto y otro de un colega que luego sería un tipo fantástico, que era un señor que arreglaba relojes. O sea, que aliada, ven, aliada. Sí, aliada, ven. Entonces ya empezó a conocer al personal, luego llegó ese más sitio laboratorio, hace fantástico, sacó, total. Bueno, eso fue así o comenzó, primer día. Pero luego, entonces, mientras estaba buscando casa... Eh, me lo sé ahí en un pequeño sí, un hostal que, que había entonces estaba chantando eh, horario español, cuando todo el todo mundo decía ¿qué fará ese tipo a las tres comiendo, chantando, debe estar cenando cedo y tal y <laughs> llegó <laughs> eh, <laughs> e una compañera de laboratorio que me dice, chaco, chaco oh! entonces, piensa que un me manejaba bien inglés pero en Irlanda del Norte tiene un acento súper fuerte sí. Entonces, he escuchaba algo así como, Shaco, vale, sé que se dirigen a mí, vale, rrr, rrr, barco, rrr, español, rrr, deriva, rrr, ayudas, y yo, um, yes, yes, of course, I help, sabes, barco, communications, comunicación, ayudas con comunicación, yo, sí, vale, entonces yo entendí que había algún problema con un barco, porque esta chica trabajaba en un servicio de rescate, que era, con voluntarios, e que un barco había a deriva que si sí axudaba a, a, a transmitirlle ao capitán as indicacións para que viñera o servicio de rescate e tal. Entón, eu, yes, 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 of, course, yes, yes, I help, I help, eu axudo. Bueno, eh, entón, polo, segundo me recollen, en coche, o equivalente a protección civil, o equivalente protección civil por alá, máis o servicio deste de, de rescate, o Lifeboat Rescue, eh, me levaron en coche e me iban dicindo, ah, oh, parece que hai problemas coa comunicación e tal, eh, te animas a, a ir a chegarte un pouco máis para poder comunicarlle e darlle as, direct, as instruccións ao capitán do barco? E eu, yes, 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 pero eu sempre pensando, pois pues, non sei, sé, me chegarán unha radio, iremos ata a ta costa. Entón, eh, chegamos ao campo de fútbol, ao campo de fútbol da vila e empezan a poñer un dispositivo de no que vexo 4 ou 5 fulanos recollendo latas e tal, limpando o campo de fútbol e, montando un dispositivo e digo, que fan? E dice, no, para helicóptero. E digo, como que helicóptero? Sí, te o helimerda Un helicóptero. E eu, pero o okay, que llevo vou dicir ao helicóptero, voulle traducir. No, no. Eh, entonces, si ¿sí te vas a montar en un helicóptero e pensaba que era unha broma. Entón me poñen un traxe destes de de salvamento marítimo, destes de de 11 sí. milímetros de neopreno, con un casco. Pero y era húmedo ou seco? O traxe era húmedo seco, ou seco? Seco, eh, seco, sé, seco secos. Teño fotos, teño fotos no Facebook, se se rebuscas as atopas. Non, non, é es que eu vi a historia no Facebook, pero quería escoitar da de viva voz. Pois, pues, pois pues, entón, eh, ponenme o casco, o oh, un casco destes así. E entón, cando de repente ves un helicóptero ali ao longe, e hostia, que isto é certo, que, que non é broma. E empezo a escoitar xa as conversacións do, do helicóptero, que, que ainda non me recolleran, e, ostra. E, bueno, entón, de repente, me dá un, un cursillo acelerado de salvamento marítimo aí, sin, sin, sin seguro, sin instrucción, sin formación, se, sen nada, me dicen, mira, eh, Starboard, o, sea, o babor, popa, tal, en inglés, y dice y ahora te montas ahí y ti desde el helicóptero vas a ayudarle al un tipo do que está ahí en el helicóptero a traducir yo capitán y yo joder bueno, pues, pues vale venga va pues qué aventura entonces me recogen en el helicóptero me suben para arriba A impresión de helicóptero fue no sé me daba la sensación como que no, no, no notaba gravedad no la fuerza de gravedad fue como una sensación eh, alucinante a helicóptero, porque sí que a de avión y eso, so, sentir así, aceleración, pero de elevación así, claro, se tiró como, elévate, sí. como si me cogiera un gancho. <laughs> eh, entonces estaba en un helicóptero y era un helicóptero grande. Eh, mm. Entonces vamos y, y joder, no canto ir por la costa, se van en dirección mar y se meten mar adentro. Y hostia, pero qué fan este es. Eh, y claro, bueno, pues nada, se ve que tenemos que ir a donde estaba barco. Y cuando llega el barco. Eh, había allí, pues no sé, tres o cuatro tipos de temas de salvamento marítimo y, y me dice, nada, te damos ahí los cascos, oh, problemas, problemas, help, the, the, the captain doesn't understand, bla, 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 communication, break, communication, down, communication, <laughs> communication, y me dice, basta que vais a echar? Y yo, ¿qué me estás contando? Entonces, el, as... el y te a él me besaron. Entonces si te, te animase a baixar, te baixamos. E entonces ti vas a coller as ordes que manden desde Belfast o piloto práctico do porto e lle traduces en un momento o capitán. A, eu o que lles entendí no en momento porque tam, co acento forte e o ruido do helicóptero era que se o práctico de porto saltaba no no barco sin o permiso previo ao capitán e agora que o ti porque ti sabes máis, que era como asistencia a abordaxe. Segundo me decían, Sí, claro, eres... ten que estar autorizado, pero se si o tipo non sabe falar inglés, claro, malamente lle pode autorizar. Claro. Claro, entonces me dice, eh, baixas para que puedan facer iso, porque que sabes que pasa, que o capitán de porto o o práctico, que se chaman no argot, ¿no? O práctico mm. de cada portulano, de cada sí. porto, é o o o tipo que asume o mando do buque, can en canto entra no buque é o que manda no buque, porque é o único tipo que coñece perfectamente o acceso a ese porto. Xa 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 sí, sí, sí. Pois pues, o práctico iba a saltar, pero eh tiñan que dar o permiso, tiñan que remolcar o barco, porque o barco era un palangrero vasco que levaba dos días fora de porto, que lle se señen encaixaran varios pistóns e iba a deriva contra uns baixos, non? Entonces, xa o, o chegara rápido o remol o remolcador e logo van remolcando. Entonces a mí me decían que tenía que baixar. Entonces dicen, Buah, pues venga, pues, pues baisho, sabe que estoy aquí, pero yo, inconsciente, total. Estas cosas que fas con 26 años, que, que, que no es consciente de que a tu vida, para un tipo que no tiene ni idea de eso, pues puede perigrar, joder. Entonces, hasta ahí todo me parece, hasta hasta a, a, ta, a ta boa aventura. O malo fue, cuando me enganchan, y claro, eh, eh, me baixan por un, un cabestrante de laixo, un rollo metálico, ¿no? O, o como se chame, con un arnés por el aire. Sí. Y entonces, claro, baishanme eh, y segundo, empiezo a baixar claro, veías veía as pelis de, de, de Tom Cruise vaisando y por la corda y el tipo veía a y, para sí. Pero no, me va a y yo daba vueltas. Eh, eh, eh". Claro, vas haciendo vas así todo el tiempo. Aparte, sí. le vas una estática da hostia porque esa estática de roto... Que, que eso, y me dicen, que nadie te toque. Y yo, pero ¿por qué que nadie me toque? Que nadie me toque que os dejas zumbado la da, da descarga que llevas. Claro. Claro. Entonces, me dicen eso, eu empezaba a baixar e ollo que había mar, mar de fondo. Entonces, se si o tipo, o helicóptero iba pouco a pouco, acompasándose, pasando, acompasándose, baixando, porque si se se quedaba estático, Me, me, me machacaba o sí. no no era una onda do copón pero igual había pues o, que sé dos tres más ma... sí de o el helicóptero tiene que estar estacionario pero tiene que estar elevando baixando tiene que eh, a ata pomar, a poder ¿sí? entonces de repente veo unos marineros que me querían atrapar por las piernas y, y yo diciendo no no me toqué no me toquéis y otros decían pero este cabrón por... eh, empezaba a darles patadas para que no me tocaran ¿no? y porque a mí sino que tenía que tomar tierra por el tema de estática, entonces pegaba sí, sí. patadas y decían, pero este cabrón porque nos pega patadas o sea, vais, vais aquí a un fulano y pegando patadas, total que al final, eh, diseños no, no, apartar, apartar, consigo me solto y, y me aparecen unos a tripulación era portuguesa entonces ah. Eh, dicen, ah, oh, un bon día, buen día, oh, bon día son galego, qué tal, ah, oh, oh, un galego un galego, eh, entonces le van a... ao mando do, do palangrero e o tipo, si sí que o capitán e o segundo eran, eran vascos, e me dice, buenos días e eu, buenos días, e dice coño, un gallego e eu, si, sí, pero, que faz que, que ti aquí, e, no? esperaban alguén de, de Inglaterra e tal, do servicio de rescate, e eu, e eu, mira, eu son un estudiante de que estaba comendo de, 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 de bioloxía e me liaron para isto e entonces vou xe axudar a facer as as, eh, as a traducir as maniobras e tal. Sí. E os dixeron, pero vaya aventura, ¿no? Eu, que, que, que mo digas. A todo isto estábamos como cinco ou seis millas para adentro, ¿no? máis ou menos. Entón, no, collo co oh, a radio, empezan a dicirme, eh, fagolles de traductor a eles, e digo, nada, van a remolcarnos, temos que poñer o timón desta maneira, tantos metros, bueno, tanto escorar deste xeito barco, pim, pam, e vamos dirección Belfast e cando salte o práctico ti te metes que dar a autorización e, Entonces agora ven o, o totalmente kafkiano e surrealista de toda esta historia entón, unha vez que fago todo iso me dio o do barco, que se chama Erika e me di, me di o, o, o paisano mira, eh, pois pues nada, ahora non tens nada que focer, pois pues vai aí a comer coa tripulación que que mínimo que, que, que agradecerte ao traballo, pois pues que comas aí coa tripulación, que están comendo eh, eu xa xantara algo, eran as cinco da tarde, estaba así cheo, e eu, bueno, pues, vou a tomar, nada, vou a petiscar algo. Me sentome, me dicen, queres viño? Porque eran portugueses, así, con bigotes, todo, xa era o que xe. No, viño? Que viño, un pouco viño? Eu, un vasinho, dice, un vasinho. <laughs> entonces fixome que tiña unhas valletas na, una mesa para comer y hubieses para pa limpar, ¿qué tipos más limpos? Porque había un montón de. Y era para colocar o tetrabric, de litro de viño, así, para que no se deslizara. ¿no? Entonces, claro, primera Antes, ¿sí? sí, Claro. Sí. Segunda, allí no había vaso de viño, allí era o cartón de viño. Entonces, esa primera me, me sal, era una, aparte un Don Simón, ahí, paf, para mí. Y luego me dice, <laughs> eh, Chris Pescada, eh, Merluza, yo, bueno, por un cachiño. Entonces me pone una fuente. Que hacía así una pila enorme de, de, de pescadillas, ¿no? Y yo, ¿pero dónde voy? dónde voy con esto? Bueno, entonces he a comer un poquillo para no parecerles mal y ahora vengo totalmente surrealista. Eh, no, no sé, dame un poco de vergüenza contarlo, porque esto siempre lo conto en Petit Comité a alguien conocido. Porque es que ahora ven... No hay oh, aquí mirando esto, ahora. Ahora ven, ahora ven o oh cándido y pollas que son. Eh y y entonces claro, me me dio tío, "Elvas, moito tempo aquí." Yo, "Pues no, mira, levo unha semana ou dúas semanas tú buscando xa piso, pero" e dice, "Ah, vale, vale. ¿Y de estás?" "Pues aí en Portaferro." "Ah, está bem, está bem." Mira, y y aí eh, eh onde estás hai potas. Eu potas sí, sí, potas. eu, sí, claro, hai, hai nas. Aí na outro día fun a, por, por, unhas. a unhas. Ah, fuches por potas. E eu fun. De feito, claro, fora, porque eh, na cociña do hostal era un desastre, non había ni potas ni tixolas que estiveran e mercara potas e tixolas. Entón, me dixeron, é eh, que tal, son caras, non, no, normal, bueno, aquí é todo un pouco máis caro, normal, son boas, si, sí, bueno, fun o comercio, había as mellores e peores, collín unha normaliña, Ah, ben, tá, e, e tipo es ensinarme un sitio para coller potas. E eu, si, sí, entón seguimos coas potas, levámos seis, 7 minutos falando de potas, irato dunha pregunta, o sea, eran preguntas moi raras sobre as potas. Entón eu de repente atei cabos e dicen, "Pero potas, potas?" ti me falas potas para cociñar, verdade? Potas para cociñar. Entón foi cando o tipo se lle saíu así os ollos das órbitas. Potas para cociñar, potas para cociñar. Non! Pa foder. Potas pa foder. E digo, non! Non sou idea. E entón o tipo dice, o sea, le, lego aquí un montón de minutos falando con iso, me acabas de decir que... que... Entonces... Eh, mmm, foi así, o tipo casi me mete dos tortas por estar xogando, pensaba que estaba tomando o pelo, eh, e, eh, eh, o tipo xa dixera ao resto da tripulación que <coughs> eu lle iba a ensinar onde había potas moi ben de precio. <risa> <risa> claro, tipo falando lle dunha tenda eu de dicindo, potas. Dicindo a parte que si, sí, que eran a parte dicindo, si, sí, bien, va, tú sabes, tal, las Claro, <laughs> todo encaixaba ata que hubo un momento que non Entonces aí dicen que se cava as potas, que non o tema potas eu non tiña ni idea. Bueno, entonces chegamos alí a, a, a Porto. E entonces cando chegamos a, a Porto, Eh, bueno, sa saltar antes ao práctico do porto e entonces me dice, "Dillo, dillo capitán, como vamos a atracar", ¿no? Entonces, eh eu pensaba que se usaba o timón, pero teñen o electro timón este, que descubrino aí ese día. Entón, de entre o tempo que o práctico que estaba así mirando pola eh bueno, soy para fora da, da Comunidade de banda, para ver, sí. Sí, por la banda, por la para, regala, para ver, e sí. dicía 35, porque era, logo era fácil, como 35 left, 50 right e tal, para sí. ir facendo as maniobras. E nese momento, o, o barco escoraba un pouco, e me dixo, non me vale, ponte aí o outro timón. E eu, pero espera, xa era o que me faltaba, eh, poñerme aquí aos mandos do barco para tracalo. E eu, sí, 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 porque nese tempo que ti me estás tardando sí. en dicir yo, me, me escora e un rollo e non damos acabado. Sí, dio tarde. Sí, al final fácil o tarde un tipo. Sí, entonces me pusieron el otro timón, atraqué el barco, y entonces venían a recogerme, venían a recogerme a mis compañeras de, de laboratorio, as, eh, que eran rapaz, bueno, había de, de Irlanda, de Inglaterra, cogieron un coche para ir a buscarme. Entonces, pues nada, eh, toda, ¡ah, Chaco! Eh! Great aventura, qué aventura, tal. Sí, sí. Y, sí, y entonces, hasta allá. Y, y sus hogas potas. Y os 4 y o 5 la tripulación. <laughs> dicindo, ah, son as tuas amigas, diz que viva, vella por aquí, todas son moi guapas, moi feitinhas, tal. Eh, empezaron a dicir barbaridades, e, ah, e elas, que simpáticos mariñeiros, que dicen? Y eu, na, que son tamén moi simpáticos, un barco moi típico. <risa> <risa> un barco moi típico. E así foi a historia de das cinco ou seis horas que ao final me tirei nese barco mentre só remolcaba. Como levabas o mareo? Que tal o mareo? Ben, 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 ben porque xa Pensa que cuando estaba no el no no laboratorio de algas mariñas sí. chupé muchísimo mar en una lanchiña para hacer mostras. y luego también trabajar en un proyecto que se llamaba Atlántida Consellería de, de divulgación científica que también era eh, de hierro ¿no? sí y entonces metíamos también un palangrero eh, o Santiago Apóstol durante un, um, íbamos estábamos cuatro horas por la mañana y cuatro horas por la tarde y seguíamos ahí por Viveiro y Jacaueira seguíamos un poco bueno que tampoco le daba tan mal, ya sabía que no me mareaba prácticamente nada y esa fue mi aventura, o sea que sabes, pero o, o, o que más me sentí luego como estúpido fue no decir, joder, yo como no me doy cuenta que tenía un mundo paralelo a, a de esta gente, y aparte el tipo se cabreó al principio mucho conmigo, porque pensaba que yo tomaba pelo de, de cómo podía <laughs> estar falando de, de cocina luego dos días despois dicen, foi inconsciente, como permito que me metan un helicóptero, que me baixen, que tal, e indo en día claro, non acabo eso, de entender. Pensa lo posterior, e eh? é como sí, cando pero... a miña primeira e única vez en helicóptero foi en, en medio do Pacífico. Hmm. Vale, en medio do Pacífico, pues, levábamos o helicóptero a bordo da fragata e dixeron a ver, quen quer ir no helicóptero, tal, despois proibirono, xa, sabes, más adiante proibirano, porque viñera unha directiva de que no, non podía ir ninguén sen adestramento eh, dentro dun helicóptero pero daquela pues, nos meteron no helicóptero tal, non sei sé que, non sei sé canto, a 10.000 pés sabes, subimos a sí, 10.000 pés que facía 0 sí, sí. grados arriba eh? que frío e ali, sí, sí. ali estábamos a 10.000 pés que se si vía o mar, vía esa curvatura da, da, da terra, sabes sí, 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 sí. Eh, sí, sí. terraplanistas, in love sí. Eh, pois pues xa se via a curvatura así un boquiño no horizonte e tal, e de repente vemos un pedazo de tormenta diante, sabes, no? Pois, pues, eh, oye, Pipo, no, pois pues esto, claro, eu iba escoitando as conversas do piloto e do copiloto. Hmm. E di, "No, no, pois pues esto tenemos que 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 sortearlo e tal, porque claro, parece eléctrica tal, bum, rayos tal, non sei sé uh, que digo eu." Madre mía querida, e claro, e claro, etí ali no medio do Pacífico, sabes? Hmm. Sen que tenían que buscar, tenían que voltar ao, ao, ao barco, pero o barco, pero barco estaba o otro lado de esa tormenta. De esa tormenta, va, pues tremendo. Dicen, no me, sí, no me vuelvo a subir un helicóptero así, porque sí. ¿sabes? Tremendo. Sí no, eu, eu, también EU ahora pensando, no, no sé, como... Dentro de dos protocolos permitieron que eso sucediera sin información, sin ningún tipo de... Si pasa algo, que seguro cubría eso a un tipo que no tenía ni nada. Luego, el día siguiente, llegó, bueno, vinieron un jornalista a cubrir las noticias ahí, un jornal Dalí. Eh, bueno, unha logo aventura, o, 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 cachondeo dos compañeiros colgaron ali no tablo, eran tempos nos que non había móvil, entonces con cámara e imprimiron aí na impresora eh, unhas fotos e fixeron unha un, o, o, equivalente a uns memes daquela, ¿no? Se aí iba aí no, no barco cando me recollían e me puseron así como, "Ei, este helicóptero non me pode levar de volta a casa estas cousas", cachondeos de <laughs> os compañeiros. <laughs> que cabros. Oes, despois, despois no 2007 teño anotado aquí que chegas a, a, a cadas a túa praza do ensino público ou ou, ou o no, daquela a, e a primeira substitución, a primeira substitución. No 2007. Onde no foi? No 2007, en Vigo. En, en Beade, no IES de Beade, sí, sí, sí. Unha experiencia de lume total. O sea, esa... Aí, en 15 semanas, fixen os galóns. O sea, xa tive un asetreo aí que non tive no resto do... da miña vida laboral como profe. Sí, sí. ¿Y eh, ¿cómo, cómo, llegas, cómo llegas a, a, a enamorar? ¿no? Porque pienso que tiene que haber un enamoramiento por la fotografía. Por la fotografía, pues eh, tanto fotografía como, como, como vídeos. Desde siempre me gustó... Mi papá tenía una reflex en la casa que él ah, tampoco vale. sabía usar muy bien, pero él no la usaba. Pero a mí me fascinaba, tenía... tiña era unha que comprara o meu tío Javier en en Marrocos cando estivera por alá facendo en Melilla a a mi mili... cámara, que cámara era? Pois pues agora a, a mí me soa a Melilla. Leica, unha unha no, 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 unha destas, no, unha no. destas de, no, de, de segundas marcas. Eh eh nada, a mí me resultaba fascinante, eu miraba, toqueteaba e logo co primeiro soldo que tiben cando estaba en Porto Muñoz que era unha empresa que cultivaba algas que foi a primeira vez que traballei como, eh, como biólogo, con varios soldos xuntei e me, merquei a miña primeira reflex e foi me, me flow. E que eres? Nikonista ou canonista? eu son de, de que saquen fotos e que o resultado te guste, porque depende do modelo da cámara e depende dos objetivos. Que pasa? Que unha vez que compras unha marca, se si compras varios objetivos, non vas a cambiar a outra, porque es que desfacerte de todo é complicado. Entón, eu empecé con Nikon e seguín con Nikon. Pero agora, si te ensino aquí, aí teño Nikon, teño Panasonic, teño... Eh... Tens boa, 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 ¿Cómo sería jugar en Galego? Es que siempre os quiero decir y nunca me acuerdo de palabra. Sé que sabía cómo era palabra, pero no me acuerdo, no me lembro. Este es un objetivo, con eso te faltas una idea, tengo que ir por atrás. O sea, este es un objetivo, un telo objetivo, un dos pepinos. Sí, tengo. Todo esto que estés por ahí, ¿ves? Todos esos que son con material de fotografía y vídeo. No teño tanto, pero estamos igual con Caishos. Sí, che, eso eh. un, me, me rechifla. Me rechifla. Me muita graza. A mí me Memo mucha gracia estos, YouTubers, estos bloggers que salen con cuatro camariñas postas por detrás, ¿sabes? Qué distinto. Sí, sí, sí. ¿Es que en Gilimpo polvo Sí, sí, sí. ¿Sabes? Sí, sí, sí En sí, las sí. foras sí o polvo. Nada, ¿Que yo que teño lo que te digo, yo teño eso. Bueno, <coughs> O sea, puedo hacer así. Venga, va. ¿Qué guarda en sus Caishos? Mira, ahí tes. Vale, vale. Aí, aí ves, ¿no? o, el, o gato morto para micro. Este é a parte de, sí. de, de micros, de acordo? Aí o ves. Este de micros. Sí, sí, vou, por aí abaixo, vou por aí abaixo e obxectivos, trípodes, máis obxectivos. Xa me que, que ten, ten, ten material aí. si, sigo, sí, entón, evidentemente, eh, están aí gardadiños, donde non lles colla o pó, e donde o meu fillo pequerrecho non pode frellar con el tan doadamente. Xa, xa este microscopio non me cabe, evidentemente, e, e claro, ás veces non é, non é doado. O sea, como, Se si metes comigo, bien, o problema é cando elo conecta onde non debe e mete os dedos onde non debe ou forza algunha da rosca e que... Claro. Sí, sí. É que non, é que realmente non é un xoguete. Non. Pero o sea, bueno, os, bueno, xoguetes me... son outros, non? Estou moi contento porque teñen teñen querencia sobre todo pequeno por por coller, a veces lle deixo que teñen unha bridge pequeniña, unha camariña e sacamos fotos e lle encanta. O tema bueno, de... pois pues mira, ou es por mm. aí, si lle pico verme por aí tampo co's sí, pues sí, malo. Sí. Como chegas o como descubres o o e-learning? Pois pues, eh o meu pai que acabou principio era profesor de instituto, logo na universidade, eh, tiña un compañeiro, aínda que eran de, de eran de inglés, de literatura, pero tiña un compañeiro que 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 era xa, xa, fixera a súa tesa en temas de learning. Entonces, a veces que viña a comer con nós ou viña por casa ou estaba eu facendo tesina, y comía con él y me hablaba de cosas de e-learning, ¿no? Y empezaba, empezaba a hablar de Moodle, pues te, cha, te falo, qué sé, um, año 2000, 2001, sí. y empezaba a hablar de, de aulas virtuales y de sí. e-learning y de todo eso. Es eh, me curioso. parecía muy interesante, sí, muy interesante, de hecho me fichera eh, para un Moodle en local, para ir haciendo cosas, eh, Pablo Cancelo, que se llama. e era un crack, era e é un crack do tema. E e con el empecé con ese tipo de cousas, a facer cousiñas, tal tarde que empecé a complicar máis a vida e para a tese doutoral eh deume por por o tema do vídeo interactivo. Me apetecía moito as posibilidades de o vídeo que non fora lineal, sino que fora interactivo, con preguntas, con con explicacións polo medio, etc. Entóns fixera, foi cando empecé a facer os, os vídeos meus para xa fixer algúns pinitos. O meu primeiro vídeo foi unha entrevista a recolledoras reculledora, de, de algas da, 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 Ortegal, ali en Loiva. Eh, de que des... ano estamos falando, Xacobo? Estamos falando... Vamos a ver, espera que te digo. Aí vale o mirar. si sí, 2005. <laughs> O primeiro, o vídeo que fixen e que suben a YouTube foi eh 2005 e as entrevistaba elas. De feito está por aí Claro, no no, é que é que YouTube, é que YouTube, claro, YouTube creo en 2005, se me dis 2004 xa digo, che. No, no. Pero, eh, 2005. de feito, eh, como eu daquela daba cursos de algas, de, de recolección de algas, que algas eran comestibles, facíamos, eh, logo, facía xuxiños, en lugar de xuxi, xuxiños, eh, de, para de algas, e logo, eh, cosméticos, a partir de algas, todo, eran uns, eran uns moi divertidos, de fin de semana. E entonces, me varias veces me chamaran ali para a Ortigueira, e nunha saídas, diramos, con recolladoras, con Que eran las últimas que quedaban así en Galicia de manera artesanal. Subían subían en burros a salgas que recogían, y ¿no? que luego vendían a CEAMSA, que era ahí una, era una, una empresa que, que produce luego eh, carrasenatos y alcinatos, eh, que, que ahora compran todo en el Pacífico y tal, pero de aquel año compraban aquí. No sé si siguen comprando algo a los recolectores de aquí. que uh -huh. pocos, No sé si quedará algo. La eh, bueno, cuestión que me parece súper interesante, tenía una compacta, por supuesto, hablamos de cámara compacta que grababa en 640x480. Sí, sí. La AFINE sí, Pix N900. tuve un acasio 90s. de estas compactas. Sí, sí también bueno, muy es... bueno, co co era muy pequeño. Bueno, era que había. Eh, en era ya... formato 4 tercios. Era formato 4 tercios, por supuesto. Sí. Uh -huh. Y eso fue un primero vídeo. Y ahí fue como, como empecé, y me gustó y luego poco más. e logo xa virían esos vídeos nos que xa empecé de profe e eu, bueno, pues pois vou a empezar a facer material para, para o alumnado. Porque na primeira semana de empezar como na, na sustitución, que xa foi no 2007, Eu estaba dando clase, ¿no? entonces de repente estaba explicando como unha célula iba a fagocitar a outra e entón tiña que debuxarlo no encerado porque no, o, non, o laboratorio dese de centro ou non funcionaba ou non podía dispoñer del, algo pasaba que non podía ir. ¿no? entonces Eh, no había manera de, de, que, de que yo ensinara, bueno, eso también era complicado en un microscopio, pero eh, de verlo. Entonces empecé ya a debucharlo, ¿no? Encerado. Entonces eran unos brazos que poco a poco iban atrapando otra célula y yo decía, y entonces imaginad que ahora pasa esto, imaginad otro, imagínate, pero profe, ¿podríamos volver con ojos? No, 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 pero muy diminuto, con una lupa, no, no, vos imaginad que, pero profe, con microscopio, sí, y ainda sí, vos imaginad que dices, ostras, Cantidad de imaginades y me está pasando lo mismo. Me vin como a mi profe, o sea, haciendo lo mismo que cuando yo estaba de otro lado, do pupitre. Sí, y y andabas dices, claro, no andabas eh, imaginado, claro. Eh, Dicen, pasó tanto tiempo desde que eu estaba sentado y ahora son profe. Y tenéis que buscar algún cambio para una nueva asignación de profes. Entra si sí, me llorar, ya que algún cambio, no igual. O sea, mejorar. llorar por lo menos usar. Otros recursos más el tiempo, otras posibilidades que, que pueda ofrecer la tecnología. Entonces, fue cuando empecé a indagar a ver cómo podía hacer para capturar la pantalla, porque en YouTube empezaban a colgar vídeos algunos científicos. Y sí que empezaba a topar cosas de, pues, una meba, los brazos o pseudópodos, movimiento con pseudópodos y tal. Entonces, ¿cómo podréis sacar esto de YouTube? entón foi cando empezou a a a a maquinaria a enfermar. Empezou ahí. así. Entonces cando, claro, pero ojo, porque non había proyectores. Eu le claro. eu non había proyectores, ni no ordenador, había un proyector na sala de conferencias. Entonces o que fixen foi comprarme co soldo un mini DVD, un reproductor mini DVD que tiña entrada para USB. Entonces, como ordenador na casa capturaba en YouTube o vídeo, o, o pirateaba o, o captura co capturadora. Sí. o pasaba USB y ese USB o metía un reproductor. Y ese reproductor lo conectaba a una tele de tubo enorme que entre cuatro movíamos de clase en clase. Y los compañeros me miraban como, eres un friki, porque claro, tenía que mover una tele enorme de clase en clase, pero me supuso a mí un cambio, y a los alumnos también, porque de repente podía poner algunos vídeos y luego los PowerPoints que hacían a mi clase en mi casa el ordenador o se exportaba como JPG, como y más ¿eh? entonces podía meter una tele y podía meter fotos, mogollón de fotos, ¿sabes? Porque estamos hablando de que en ese momento ahí no estábamos retroproyectores con las transparencias y todo eso. Sí, entonces sí, para sí, mí sí. fue un cambio bestial. Eh, tres años de... Después... Hay que decir, levámonos vámonos, Timás, un año, ¿no? Sí. Son 277. 277 o son 278. Mm. Eh, eh, nos conocimos, eu conocí No Instituto o Windows 3.11 de Trabajo en grupo. Sí, es decir, sí, sí, fue sí. o mi primer PC de antes mm. miña con un teclado para andar en él y no teníamos ni idea de andar con él. Era o Windows 3.11. Mm. Es decir, en Daquela no tenía sí, ni sí, escritorio bueno. ese Windows. Sí, sí, pero Tisha, sabes que la tecnología, segundo va llegando, pues acaban diciendo, boah, quizá no me impresiona. Entonces me lembro que Daquela a él es, que les pusiera así más esos vídeos, era alucinante. Eso sea, pues yo falo con mis alumnos y sí, os agradezco y tal, está bien, pero claro, vivimos en un mundo ya tan audiovisual que hay que sí. hacer eh, otras cosas para que echame pa atención. ¿Qué te iba a decir? Le vamos le vamos casi una hora, ya falando. Yo eh, prolongaría. O. eu estou pasando fenomenal. Te, pues, te iba eh... a decir que eres un... Eh, Fishechis hay unos deberes estupendos, pues escudando ahí todo. pois entón, <laughs> sí, non non te creas, non te creas, quixera quixera ter visto moitas máis cousas, pero non non puiden. Non mm. puiden, eh, procrastinei moito tamén. Mm. Eh, o caso é que neste momento chega o DeLorean, que trouxen o DeLorean, teño o DeLorean aquí arriba para ensinacho, vou bueno, a A ver se si me dan os cables. Entón, a ver se si me dan os cables e non tiro nada. Entón, imagínate que agora chega O señor Doc Brown. Estades está, des, está des asistindo a un momento único na Lobeira today. Regreso ao futuro, un momento moi pop para os da nosa xeración, eh? Si, sí, si, sí, pero pero é que esto, esto é o máis pop que vas a ver hoxe. Resulta que chega aquí o DeLorean, vale? Chega aí. Aí volando. Eh, está é está aí o DeLego, é de Lego, é de Nova. No, é de... De Lego. é de pleno. Como entón, chega aí, espera, que, que ten, ten luceciñas e todo. Chega aí o, o, o doc, vale, co condensador de fluzo aí dentro, que se ve aí encendido, e dache as, as chaves do DeLorean e dixe, Xaco, vai ten o coche, vai onde queiras, eh, a cando queiras, e fala con quen queiras. Onde irías? Sí, que pregunta, madre mía. En momento do, ou do futuro ou do pasado que Que mm... preguntas vai Fran. Madre mía, si sí, está, es que está, pode ser. A silencio esa poder dela. Claro, es que eh, sí, es esto que parte, repente estou estou vendo eu que esta esta pregunta sempre parte moito a conversa, eh? Sempre parte eh, moi... que viases, eso, sí, uf, claro, é unha decisión, pode facer varios viaxes ou eso. claro, é unha máquina do tempo, ti con que esteas de volta ao mesmo claro. día, a mesma hora. Bueno, pues, pues joa, eu o teño claro. Eu a oportunidade de viaxar no Beagle co señor Darwin, por exemplo, non a perdería por nada do mundo. Eu, oh. si, eu se si puidera, hombre, a visita, embarcarme co señor Darwin no Beagle. Non crees que sería, non crees que sería un, un viaxe máis duro do que se nos pinta? No, no, sería durísimo, sería durísimo. Porque eu cada vez, cada vez que alguén eh, digo, cada vez que alguén fala de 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 destas de cousas, no, de ah, pois eu iría a idade media, eu iría, non sei que, eu digo, Dios, é que tiña que ser tan diferente ao que se nos mostra en filmes e en todo isto. Tiña no, ser ver, tan sumamente diferente que dubido moito que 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 a xente tivera todas as pezas dentais, xa para empezar. No, olvídate. Claro. Olví... A ver, no nos lembramos os nosos avós con poucos dentiños. Xa e máis e xa había dentistas, e xa existíamos de pillos. No, aquilo debía ser eh tremendo, xa sabes a esperanza de vida que había eh, e de, de como aumentou drásticamente a partir de de que se popularizou o Xabrón para lavar as mans, non tan sei que era iso. Pero a Eva que lle pasou voando, que nin falou ela, que está sí. en modo receptora total. Bueno, pois pues, Eva, y... al alégrome que <laughs> como un rollo. E di, di Marcos Corgo que el iría ao futuro. Eu ao futuro nunca iría. non Non me gusta ver o final das películas antes de que acaben. Sí, igual, e aparte que igual é un susto, non sei, sé, eu, si, claro, se si me deran o DeLorean, eu creo que me daría uns cantos paseos. Eh, claro, a, a mí coñecer o que sei, sa, saber como son, como serían os meus netos, pues, igual estaría ben, saber como son. Eu sempre digo, eu sempre digo que iría a visitar a miña aboa, non? que visitaría, volvería a miña boa, gravaría, falando tal, pero agora estou nun momento en que iría aos estaleiros reais de Neda, cando lle puxeron a quilla de ferro ao buque que liberou al Xeciras dos ingleses. Carai. Agora mesmo, me veo así un flash pum, e iría aos estaleiros de Ribeira que había no, no, na Real Vila de Neda que era a capital da, da, da zona de Ferrolterra. Non? Ferrol era unha pequena vila daquela. Sí, a ver, é o que te digo, é de momentos históricos, pois pues, si pues sí, como profe de bioloxía e como figura mmm, Pues de referencia a la ciencia, Darwin, si, si tuviera oportunidad de decir ¡pum! Aparecer ahí en no un barco eh, acompañando durante unos días. Claro que tenía que ser durísimo. Ríete tida no, de... jodido da, aterrizar da. o de Lorian en un barco, pero bueno. Bueno, bueno des, después de que me vais a después lanzar por helicóptero... Lo... O sea, bueno, será, con bien. que me ceiben por ahí dando un chimpiño... Eh, sí que me sí que me gustaría en Galicia o inicios do século XX con, por exemplo, acompañar a a Matilda Anderson, a Ruth Matilda Anderson coas súas eh, sabes, o supercorrido de fotográfico que fixo. Ah, sí a a é alema, alemana ou holandesa que eh, oh, era. Eh, era do era no norte, do norte era, non? Era do norte, non era non era, non era, era. francesa, refírome. <coughs> ahora Isto é moi feo, non? De... O peor de todo é que viña co seu pai Eu te decía que... Sí, que está... non, es... non é o material que tamén ah, no. hai material ah, no. Nebraska, Nebraska, Nebraska. Ah, estadounidense. Si, sí, es que ten, ten vamos, sabes que ten un eh, montón de, de material de Galicia de... Pero é o material que está no Cegai, é, eh, son vídeos tamén ou, ou só fotografías. O un segundinho, que acaba de saltar aquí unha cousa. Vale, xa está. Perdón, dime, dime. Digo, é o material audiovisual gai no cegai ou só eran fotos? Eran fotos, eran fotos de son placas, fotos. además, sí. Eh, vale, te, vale, vale, eh, antigas. sí, sí, falamos de inicio do século XX e superchulas. Vale, vale, vale. vale. A, pero aparte percorreu toda a costa do monte, <coughs> hai fotos de do Ézaro, <coughs> bueno, é unha si, si podes, hai un montón de fotos en internet. Mmm, miras, eu teño un libro de que fixera Uf, hai un montón de anos. Eu creo que foi o Quiosco Alfonso, E non sei se fuera Antigua Caixa Galicia. Non me lembro quen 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 fora o promotor da, da exposición. E xa era un adolescente, no, pues eu creo que era un adolescente, o que igual 15 16 anos, e estaba o libro por Dice Vapatiño Holandés era un paisano. Pero sí, non me sí, acordo o nome. Pero Ruth Matinda Anderson era americana, que pensaba que era británica, era americana. Eh, e xa me impactara, non? As fotos me alucinaban. A mí sempre me gustou moitísima a fotografía. De feito, teño aí unha, estantería moi boa de, de fotografía e logo outra de guías de natureza, que son os meus fetiches. O como, como é... Porque... A ver, teño que recordar unha cousa. Aquí é unha conversa, eh? Ti tamén me podes acribillar a minda na preguntas, eh? Tamén. Pero síntome tan cómodo agora mesmo, estou pasando tamén. Que, que, que mola que mola pregunta. máis que che pregunten que preguntar, eh? Bueno, eu... <laughs> si xa me coñeces, eu ¿eh? cando me poño de palique... Eh, como é gañar como é gañar o Premio Europeo de Innovación Educativa? Bueno, eh, Ten que ser ver, un subidón, iso, non? Eh, no, non exactamente así. Eh, levar a un premio europeo a, a, sí, a innovación, non só do vídeo, do vídeo en educación, sí. Eh, ese sí que é de... Mm, pero de era, Cientics, en, ¿no? en concreto, sí, de Scientix, de, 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 de que estaba en colaboración con European Schoolnet. Eh, pois pues nada, é eh, un fantástico porque deu-me a oportunidade de, oportunidad de, de viaxar eh, a, a Bruselas, coñecer ali un montón de sitos outros profes moi interesantes que levaban outras eh, fixeran actividades tamén moi interesantes. Foi a raíz de cando fixera os, os vídeos para a miña tese doutoral e todo ese proxecto, todo ese um, proceso e o making of de como facía, pois pues fora o que premiara, non? ¿no? Co croma e todo, todo o Cristo que montaba ese. O croma, o croma que... Tenéis que ver algunhas fotos que, que ten este home con croma na casa. Sí, que sí, sí. Que sí, dan sí. medo, Bueno, es que, que tengo a casa chea de, de sitios donde colgar o croma. O sea, eh, entonces eso fuera, fuera o, o, o premio europeo este. Y fuera pues, una oportunidad de fantástica para conocer a otros profes. Me invitaran también al Media and Learning, eh, eh, al Congreso de Media eh, and Learning que es un proyecto a nivel, bueno, es un congreso a nivel mundial que siente un montón de partes, bueno, es mundial, entonces ven de todos lados eh, al congreso y me invitaron a hablar, a, a, a contar a mi experiencia con uso de vídeo en aula y oscromas. cromas y fue pues, una experiencia muy bonita, pero sobre todo porque pueden conocer a otra gente y fue donde por primera vez, eh, probé el tema de dos vídeos 360, ¿sabes? Con gafas inmersivas que empezaba esa tecnología a funcionar y flipara porque nunca ni probara ni mira. Y fue donde empecé a alpiscar por ahí cosillas. Muy, muy interesante, muy bien, muy contento. Pero Digo, bueno, lo eh, importante, si... importante, ¿sabes qué es importante? Que o, o aproveiten los alumnos, que... sabes que, que diga, eh, pues, o que faz me, me da xuda, ou me gusta aprender desa de maneira ou ese recurso que usas e, fixo, me moita, moita graza preparando esta conversa, pois pues, falei obviamente falei con Pilar con Pilar ah. Ponte e <laughs> pasoume certa información por aí, no e fixo me graza porque eh, non sei sé se si está no chat, quero que me diga se si poido dicir isto ou non, pero do día que te coñeceu, no? do día que, que, que vos coñecestes e que, foi, que foi a falar contigo que chegou a casa bueno a casa hubo colegio pienso que fue yo colegio, no sé que, que aclare si está por ahí no chat que llegó diciendo que viña de falar co futuro de educación <laughs> eh, qué llevo a decir a Pilar gracias Pilar por esas cosas pero que van y mucho menos bueno eh, intentar poner a niño gran niño para hacer fa... bueno, las cosas lo mejor posible desde a desde a parte que me toca, ¿no? Hai hai un momento me mando unha alumna que creo que están vendo algún dos alumnos alumnas, eles son os que realmente poderían decir se si saco co eh, outro vais ou realmente pois pues, as clases les gusta. Eu creo que si. Sí, a mí unha das cousas que me flipou de todas as que che ven así na Canle e tal, eh foi a de o areiro 3 3D este. Si, si ese é unha pasada. A mí me parece unha pasada. Sí. Sí, claro, como, como siempre, <coughs> muchas de estas cosas, no, no es que un secha es súper original. Ay, estaba durmiendo, tive un sueño, voy a hacer eso, ¿no? ¿Ves otros siempre. <laughs> claro, I had a dream, ¿no? Y yo inventé eso, ¿qué va? <coughs> como todo en esta vida, pues ves cosas que fan otros, por, por eso aprender en, en redes, mm -hmm. fantástico, y poder tener conversas con otros profes, como Pilar, como Susana Vázquez, eh, tuve la oportunidad de, Susana coordinaba eh, o proyecto de Ucabarrié. entonces justo cuando aprobé la posición entré como como un dos profes que estábamos asesorando educa en temas de educación y haciendo actividades entonces ahí fue donde yo aprendí un montón con unos compañeros súper bestiais y aprendí muchísimo de la profesión ¿no? eh, entonces tener la oportunidad de aprender con compañeros trabajando colaborativamente pues es como a sinerxia continua e de repente as redes sociais eh, eclosionaron, entón xa non veías o que facían os copilleros do lado, eran do outro lado do, do mundo, a xente compartindo vídeos e máxines do que facían na aula, e ouvira eso do areeiro un, un vídeo e dixe, ostra, teño que indagar a ver como é e, pois, pues, pois pues nada, os tipos eran da Universidade de California e liberaron o software e era Hostia. todo con cousas, sí, sí, sí este que este... Eh, daba chollo, eh? o sea, a ver, eh, traballamos todo un ano Para hacer eso hay muchos quebraderos de cabeza porque al principio no funcionaba bien. Era con una kinet modificada o areiro de realidad aumentada. Algunos me tenían visto por ahí por, los, por alguna feira científica que o con los compañeros de Xioclip y de, de, con, con alumnos de Malpica. Entonces, eh, primero tuvimos que juntar los cartos para comprar eso porque a, a coñiñado areiro final se iba casi los 3.000 euros en todo material. Porque necesitabas un ordenador potente, necesitabas comprar material de madera, bueno. Claro. Entonces, tuvimos que presentarnos a unos concursos de proyectos de innovación educativa que sacaba... Mira Pablo que vivía aquí. Sí, me caballa dos cracks xuntos. <laughs> non, hai moitos cracks. Hai xente, eu traballo con xente de verdade fabulosa, xente moitísimo mellor que a min. O es canto che, canto che ensinaron, canto che ensinaron os nenos, porque dos nenos aprendese moito tamén. No, os nenos es que eu cando vou a traballar traballo con eles, o sea, traballo cos nenos, e entonces e, este ano estou feliz. Levo un de anos feliz, ¿no? Pero este ano, por exemplo, estou moi contento porque estou en Cerceda e son rapaces eh pues muy, muy empáticos, muy cariñosos, eh, da, da gusto, aparte trabajan. Entonces, eh, aprendes con ellos porque te propones actividades y luego les te en modificaciones o, o les propones un vídeo y luego te sorprenden porque es una herramienta, pues algo que les usan en su día a día, que tienen coñeces por... Porque nada, porque xa somos de outra xeración e usamos outras uh -huh. ferramentas, estamos noutras canles de de información e de, de etcétera, é o normal. Sí. Entón, o bodo rapaces que te manteñen sempre novo, ¿no? Esa claro, claro, de, é que por iso te pregunto. Profes. Eso é, te es... pregunto porque eu notei moito eu cando saio do barco, perdo ese contacto con rapaces de 18 anos que eran os sí. os mariñeiros que eu tiña meu cargo, hmm. que eran dos que eu me nutría de de novas tecnoloxías e claro. de todo isto, entón, tens que facer unha labor de busca moito maior. Claro, pues o, os, ou, os, seguir a Xacobo neste caso, os, a xente os como profes, Xacobo. Os profes eh, novos sempre <coughs> moi frescos os rapaces, porque eu, por exemplo, secundaria dou desde os 11 ata os 18 que podría dar. Entón, eh, xa te contan das, das tendencias, das modas, da, da música que está de claro. o día. Entón, sí que estás moi bastante o día, ¿no? de, de, de todo iso. E como eh, como nace en toda esta voraxe, no, que, que falamos ata agora e tal. Eh, como, como nace esa, esa canle de Youtube ¿no? xa dixeche que colgache algúns vídeos ao principio tal pero vou máis alo de o nacemento desa de canle de Youtube senón como nace ese proxecto que foi eh, Xeoclip e Meteoxenios concretamente como nace? Vale, pois pues, primeiramente a canle de Youtube era porque necesitaba un lugar desde o cal distribuir os vídeos que facía e eh, os vídeos que facían o, o meu alumnado 2010 y, y empezó a hacer con vídeos que os de primero da eso, que les se grabasen y que tuvieran oportunidad de verse. Porque dicen, eh, es muy importante saber falar en público, perder los nervios, entonces no solo y hacer eso, y hacer una presentación, vos a grabar y luego vos y de saber, para la siguiente vez me llorar. ¿no? Y a, entre todos evaluamos creo que tienes que mirar Entonces surgió un poco así acá en la de YouTube. Eh, a partir de ahí, eh, algunos vídeos que usaban a aula. Me parecía interesante eh, que les pudieran revisarlo desde casa. O sea, la mayoría tenía más o menos conexión y eh, e podían verlos desde aula. Entonces, yo veía a YouTube como un acal, desde acá desde facilitar material didáctico como alumnado. Nunca como canle de niña, ni, ni, ni youtuber, ni, ni youtuber, ni nada. Eso fue ya no tiempo después que me dijeron, pero profe, tienes youtuber. Y yo como que son youtuber, no, no son, son profesores, usa eso. No, claro, pues que los que falan en youtube y tal son youtubers. Y yo, bueno, pues que desvelo así, pues vale. Pero nunca con ánimo de, de, de eso de lo que, bueno, de, no, de esa figura de youtuber, no. Eh, usaba no como sentido. plataforma para distribuir. Un feito hizo con la primera... Cando creei os contidos para a miña tese e tiña que facer todos esos vídeos, pues claro, eh, o xeito máis doado era colgalos aí para que logo eles os viran e entonces xe metía unha serie de interaccións cos programiñas para que para para, para saber como navegaban un alumnado, non? Eu coa miña tese quería ver como navegaba con un vídeo interactivo. Se si eles facían unha secuencia lineal de inicio a fin, un vídeo o de inicio a fin, ou se si xa empezaban a dar a dille co co navegador, se si lle daba eh, enlaces eh, para completar información o inicio polo medio ou cara ao final eh, do vídeo eh, se si había diferencia, sabes, se si preferían velo inicio porque é algo moi típico, ¿no? Ao final, va, queres completar a información? Ao final, no, descubrín que xa eles tiñan preferencia de que se si eu estaba falando agora da célula e xusto ese momento lle metía que saber un poquito máis de, da célula aquí agora mesmo que cando xe estou falando e faz link e accedes a ela entón, cando se os ofrecía en ese momento Picaba mucho más y accedía mucho más que si era justo final de explicación y luego, ¿quieres completar y saber más? Aquí te enlaces. No, les preferían que esa fuera contextualizado Igual que si estaba hablando de una célula en ese vídeo y podían pinchar y ver una, una imagen que se desplegaba, eh, cuestionarios. vi que había alumnos que preferían hacer todas las preguntas sobre un vídeo o principio para, según cuáles preguntas, luego verse o vídeo saltando los tramos, los que sabían. Que era interesante porque era lo que se había antes la pregunta. Luego uh -huh. había quien quería ver todos los vídeos después y luego hacer todas las preguntas por medio. Había quien quería ver un gran de vídeo y luego las preguntas. Entonces, todo claro, eso de, todo eso, de todo, era lo que miraba. Todo eso podía lo ir viendo a claro, bueno, ti. Y, y tienen que, bueno, jaja, ja, de aquel año no, uh -huh. no había eso. Tienen que grabar, tienen que grabar horas y horas y horas, cientos de horas eh, de captura de pantalla lo que ofrecíamos al alumnado. Y luego codificalo. Tocó a man. Un programinha que había, el codificando Uf. todo eso para elevar la numeritos. Sí, fueron muchísimas horas, muchísimos días que veía aquí en la terraza ver cómo se el sol. Tenía un con tres años, entonces me tocaba muchísimas noches sin dormir. Era así. Entonces, a partir de ahí empezó. Y e luego. Eh, nada, vin un montón de gente y parecía fantástico. O, o tema de esos vídeos, eran sobre meteorología, porque estábamos parte, eh, participando en el proyecto Meteoscolas. Meteo Meteo sí, Meteoscolas, entonces creéis vídeos meteoscenios. Y os colgaron dentro de Meteoscolas como material de formación, Meteo Galicia, ¿vale? Para las escolas, Entonces dicen, Qué bueno, bueno pues, pues esto ten difusión. Entonces fue como empezó con Clip, con Adela Otero. Eh, ese de Meteosenios o fixen con Jorge Gutiérrez, que era profe de física e química, e logo o seguinte con Adela Otero. Entón fixemos de xeoloxía porque vimos que non había material de, de xeoloxía en galego e adaptado ao currículum da aula. Sabes, había vídeos moi bons, no documentais moi chulos, pero faltaban seis clips de cinco ou sete minutos nos que te explicaba unha cosa concreta e que lle solucionabas a, a vida a un rapaz. Ese, cando... Que estes de xeoclip foi donde, onde o Pablo O, o Pablo Fischer a, a, a imitación tuya ah sí sí o Messi eh, <laughs> Pablo Mace. Mace, Mace, no peixe, Messi sí sí sí, sí. Eh, poniendo con la cuenta sí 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 y eh, entonces así empezó la historia empecé a crear contigo vi que un montón de gente usaba que que pagaba pena y eu disfrutaba mucho creando y así así fue el asunto y e luego también queríamos material en galego e logo poñer exemplos de proximidade, poñer en valor espacios, recursos eh, de, de, do patrimonio galego, tanto xeolóxico como, como ambiental, de maneira que se viase ese vídeo, te varía para as clases, pero logo eles podían facer unha visita co seus pais a ese lugar, ou unha excursión co cole, entón había esa retroalimentación eh, de, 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 de poner por todo alto Galicia, que hay un montón de ejemplos, que a veces ponemos ejemplos de fuera y os galegos no sempre, los galegos son tan vos o mejores, no siempre los galegos son los mejores, pero que pueden ser igual de vos para poder estudiar eh, determinados aspectos de la ciencia. ¿no? Entonces, eh, eso, o galego, que yo siempre en galego, que fueran con ejemplos de proximidad y. Y una aventura para nosotros, para una serie de profes. Luego se sumaría más gente. Rocío Romar, eh, Alberto Fortes, Fernanda Molto. Y este año vamos a eh, trabajar eh, botánica. con Y ya tenemos un grupo de profes también. Eh, Belén, yo tengo un campeiro, Ali, si quieres botar unos regos de algo. pois pues, no, basicamente será seguir co co nessa liña, ¿no? Eh zonas eh naturais, espazos naturais, ir a visitalos e aí explicar temas do currículum da, da botánica neste caso. Sí, as fragas de Oeu ao mellor, sí, ¿no? Sí, y estas sí. cosas. Temos parte de aseoloxía por rematar, pero estou esperando que a miña compi Rocío eh outra vez a tope eh para para retomar o tema, que sin ela Sí, de feito, lembro que hai cousa de tres anos, foi sí, hai cousa de tres anos, eu propuxerache que che ia mandar un vídeo, si, mm, sí. verdade, está pendente iso aínda un vídeo sí, dun, que... dun glaciar por dentro. Sí, e que me ibas a, a entrevistar que... en moto e te dixe, non sei. Que tamén, eu son... tamén. É que, é que a xente o mellor non sabe, agora temos aquí 20, 20 espectadores, dime isto, ou daza seis, eh, a xente non o sabe, pero cando naceu a idea destas conversas, non ian ser as conversas da Lobeira así, non ian ser así eh, online isto naceu sen ser en liña aínda sen haber pandemia. Entón, a idea era, como eu tiña dous cascos da moto, tiña unha moto, tiña dúas GoPros e tiña intercomunicadores, pois facer unha grabación de da moto. É dicir, esta conversa, o mellor non tan longa, obviamente, pero si manter unha conversa na moto, non? E ir a un sitio onde onde dicía a persoa, etc. etc. Agora a, a idea xa está dita, entón, que en roube xa sabedes que era a miña. Eh, bueno, esa idea iba a funcionar, eh? Iba a ser divertida. Eu penso ¿verdad? que si, sí, eu penso que sí o que pasa que claro, con esto da pandemia ia ser un pouco si, sí. sí, complicado. Un pouco fastidiado. Entón din unha volta e sendo comezaron sendo os directos da Lobeira e acabaron sendo as conversas da Lobeira que levamos con Instas, xa son 75. Joder, xa non está eres, mal. Xe. Es es un máquina. Xe 75 xe. conversas, eh. É eh, eh, un gran entrevistador. Todo no Mira que guay. nos di aquí, dinos aquí o o que eh, fai unha pregunta moi chula, então poño chan en pantalla eh pon, Xaco, pensas que o o que hoxe a industria chama metaversos ten futuro a corto prazo? Se non existen moitas aplicaciones hoxe en día eh que exploten esa tecnoloxía o 100%, non te parece que hai máis que é máis marketing para vender Que realmente puede llegar a ser esa tecnología. Pues eh, bueno, todos vimos ahí, ¿no? Como el señor Mark Zuckerberg nos vendía o Meta, que no era sí. Metadona, o futuro. Entiendo que tienen que sacar esa tecnología y luego os bueno, os, a gente que desenvolve para esas, esas plataformas que creen nuevos lugares, nuevos contidos, etcétera yo pienso que llegará yo pienso que llegará pero no en privada eh, eso que te no, digo non, claro, non... Eh, no claro sé también a Google Lens eh, iban a hacer la revolución tal y luego final quedaron ahí y, y no sé están ahí si se están se ahí claro. están ahí la tecnología está pero no la desenvolveron porque no envían ainda realmente o potencial es eh? como sí. cuando yo mm. decidín mercar o iPad por ejemplo mm. Foi cando lle vin o potencial o iPad, cando vin o que podía facer co iPad, non? Sí. Que non estaba mm. que non que que estaba intentando facer con outras ferramentas que me costaba moito máis. Mm -hmm. Então cando eu vexo que o iPad é bom para diseño, para para debuxar, para estas cousas, pois pues digo, coño, pois pues agora sí que quero o iPad, pero ata que non vin esa esa posibilidade, pois pues, mm. para min o iPad era un teléfono grande. Claro, entón, a ver, eu creo que as posibilidades en educación van ser grandes, porque se si podes recrear un mundo e estás dando o imperio romano, y de repente te ves ahí, pues, en un foro romano, o te ves ahí en medio de una lesión y vendo como fan un montón de cosas, porque alguien... Sí, bueno, hizo... eso... Hai moito diso en como se chama as, as visitas inmersivas habías en moitos castelos nos Países Baixos e por aí poñías unhas gafas e vías o castelo como como era na na idade, mm. na, idade sí. na idade daquela, non? Un desenho así sí, por ordenador. Sí, e osendía con realidad con con aumentada e todo eso. Pero bueno, esa, mm. esa sensación inmersiva probablemente o, estou pensando en temas de ciencia en un laboratorio eh para Ahora que Eu sigo dicindo, por exemplo os meus, os meus alumnos que ainda hoxe me dixeron "Xaco, vamos ao laboratorio hoxe", porque eu si podía os levaba unhas por semana, pero agora como subiu tanto a incidencia da COVID, pois como o laboratorio é pequeno, eh bueno, pois eh por precaución paramos as prácticas mentre non baixa un pouco a a a incidencia, non? Eles se o poden palpar e tocar de verdade, sabes? Eu moi dicia, "Va, a ver se un colle uns laboratorios virtuais que hai." "Non, non, pero queremos ir ao laboratorio. Disfruta." Claro. Sabes? Facendo eles coas mans de verdade. É que realmente verdade. realmente mentras non mentras a tecnoloxía non avance máis, non, realmente non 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 é o mesmo. inda que non, ti te metas non. nun simulador de coches que uh -huh. tal, non é o mesmo. O o mesmo non é, porque es que Sí, evidentemente tive esa imaxe e e está ben, y aprendemos un montón e cando non hai posibilidade de, de de do real, pois pues ese ese sucedáneo do real está fantástico. Pero cando nos estamos traballando en un laboratorio hai un montón de de estímulos que nos chegan polas diferentes eh, eh De, de, do tacto, da vista, eh, cando collemos o que se unha probeta E ora colle esa probeta e mete no, no tubo de ensayo. Dios, e me, e me caerá, non me caerá, o, o compañero que me está mirando a ver se si o fago ben ou non, e logo estuvo o compañero para que ben, que ben o fai, porque nunha, nun simulador é eh, unha mano que o fai, o fai perfecto, pero aí tens que facelo ben, ben, sabes, tens que ver se si o faz, non o faz, como o colocas, se entendim ben o protocolo, e, e todo eso, eh, pois pues, lle chifla, ou decir, aos meus alumnos que feito unha pregunta que lles fixen este ano, se si lles motivaba a materia, se si es gustaba, sí ou non. Entonces, algun si sí que tiña motivación la materia, estaban moi predispostos, outros no tanto. Pero cando chegou a, eh de feito hubo un par deles que me puxo cero, o sea, a a, a materia importaba un pimiento, o cal, eu respeto, vale? Eh, pero na, cando les preguntaba, "Te gustaría facer prácticas no, no laboratorio?" todos Que sí, entre 8 o 10. 8, 10, porque yo ya estaba a puntuación. Ponme entre 0 de entre 8 o 10, incluso que decía que a si ciencia importaba un pimiento, que no le gustaba, que menudo rollo. No sé qué. Vamos a hacer prácticas en el laboratorio, vamos a hacer tal de Y esos rapaces, cuando están en el laboratorio, a tope, a hacer o que haya que hacer, es que sea esa práctica. Y os beso trabajando y fantástico. Por eso te digo que aprender facendo a todo el mundo le gusta y, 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 y correal, mucho mejor. Si bueno, posible. pero hay, hay diferentes aprendizajes. Hay gente que aprende facendo, hay gente que aprende vendo, hay gente que aprende lendo Es decir, hay diferentes aprendizajes también. ¿no? Eu esto aprendí en ¿no? un curso que nos dieron en, en Suiza, de, hmm. que, de que hay gente que aprende eh, copiando, ¿no? seguindo a outro que o está facendo ben, hmm. hai outra xente que aprende pois, mirando como o fai e despois repite, hmm. e hai xente que, que lendo unhas instruccións e practicando tamén tamén o fai. É dicir, hai xente que aprende de diferente maneira. Non? Mira o que nos lleva aquí, que pongo, o problema da educación, penso eu, é que hai xacobes, pero aínda hai moita xente de xice papel que nin, que nin acenden a pizarra digital. Pizarra digital, que iso? Que iso da pizarra digital? A pizarra, es... Como nace, como nace EduClip? Porque a min os, os vídeos de EduClip sí que me molan, pero moitísimo. Os outros de xeoloxía, bueno, O señor que teño que dicir que non os digo. O da eh. Clip, o da Canle Edu Clip. Sí, o que faz, o que tes é Para... Alberto, no, é Alberto Fortes. Eh, bueno, básicamente casi todos son hai uno que puxo Alberto, pero prácticamente son, sí, la mayoría son menos. Eh, a raíz de formar a profes en esto de videoproducción, pues, necesitaba crear vídeos en los que falara de lenguaje audiovisual, de cómo video tutoriales, de cómo hacer vídeos, tal. Y, entonces, fue como comenzó. Y, y, y ese vídeo, leí a Alberto y a vos, y ya, ese en concreto. Luego, Alberto fichó algún más para algún curso que compartimos entre los dos. Eh, ese que falaste cómo hacer un, un vídeo, ¿no? Sí, eh, sí, sí, sí. Cosmóviles está pensado para, para aula. Por eso sabe Alberto, que es un super profe de mates, y sabemos que yo, Yago, que ahí Oye, tía, profe pues, de mates es ¿no? arquitecto, ¿no? Arquitecto, sí, sí, sí. sí, y, y ahora está haciendo está un FP de audiovisuales. Qué facendo, facilinho, acá, ¿no es? ¿eh? Facilinho, acabando, hacer acabando un Ed por matemáticas, acabando escuela de idiomas y de con él. Es un crack. el tipo, no para. Eh, Dinos aquí. Dinos aquí, porque a mí, por ejemplo, esos vídeos de DuClip, un atrás en algunos vídeos que tenía pensados pensado sobre planos, sobre giros, sobre, sobre cortes, sobre todo esto de edición de vídeo. Pues debo mm. un poquito para atrás, porque dicen, ya oh, hay alguien facendo, ¿sabes? Ya está ahí, ya como facendo, entonces, ¿para qué te vas a meter tí a investigar, a hacer guión, a no sé qué? Pois pues, final dicir eh, di, máis ou menos disfrutei, pasei un chollo de narices porque nada eh, cada un dos planos pues, eh, fixen os pequenos apuntes e logo fixen escolma de pelis que me gustaban desde as máis eh, antiguas eu non sou un experto en cine ni moito menos, pero sí que tiña os meus referentes porque me, a todo o mundo nos gusta o cine eh, entonces recuperei pelis desde comezos do século XX ata as que vin eu que forman parte da, da... a falar do plano holandés? o plano holandés por secar, si por suposto, ou plano aberrante. Sí, sí, teño, si si, teño, se basea Educlip, hai un especial que pone angulación do plano e sí, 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 sí. hai diferentes exemplos. É sí. que iso quería, quería facelo eu, tiño en mente, o que pasa que, claro, Adiantache te dixen, "Pa que vou facer eu tamén?" Aída. Si ah, si, sí, o plano aberrante que úsase moito en esteas de acción e cousas así, non? Si, sí, cando queres transmitir nesta eh sensación sí, de inestabil... vértico inestabil... que que non hai estabilidade que hmm. si, sí, se usa o plano holandés moito. Si, sí, si, sí, si, sí, si. Sí. Aquí, aquí, estamos nos poñendo técnicos. Dicíanos eh, por, por Instagram, non vos animades moito, a xente que está desvendo isto agora, non vos animades moito nas historias de Instagram a facer preguntas. E eu fago xas, non, non as deixo sen facer. Entón, decíanos, eh, Perillo Tours, que de onde sacas o tempo. E iso é unha cousa que tamén podería contestar eu tamén. Eh, pois, pues, de dormir. E non, sabes, hai xente que dice, ah, estoy dormindo a siesta. Non, non, con dous fillos pequenos, teño un de cinco, outro de nove. E, eh, e, atender a familia, pois, pues, eso vai a horas do sono. Básicamente, non hai outro truco. E, non, non teño moito tempo libre de xo de decir, ah, vou estar aquí tirado e pensando, non. A verdade é que teño ocupadas todas as horas do, do día. Sí, a, eso é es certo. Oi, logo, flipoume... As horas sigue, do sono. Sigue, Non, que cando hai algo que me gusta isto nun proxeto que me implica moito tempo, pois, pues, pues, sí, ás veces... Eh, entro no en, en eh, sí en, en malas prácticas de dormir poco que eso sano, no es sano ni es prudente esano. no pero bueno luego también sí que es cierto que luego recupero me pongo día con la co cama pero sí hay temporadas a veces que me paso demasiado tiempo durmiendo mal que no de debería para traballar. Eh, Fíxeme moita graza cando un día me contata o meu primo Andrés, te delo en algún vídeo por aquí das conversas, eh, explicando unha cousa sobre o algoritmo este que lle metemos a, a lista das 50 do YouTube. Eh, contátame e dime, jo, estáme dando clase xa coude, Tor, e digo, como? como pode ser isto? Como son esas clases? Que, que, que é o que lles explicas aos mestres? Porque eu, eu pensaba que todo o mundo estaba a mía, ao meu nivel de, de control, pero, pero vese, vese que mesmo son un exemplo nesas clases, ou? Sí, sí, claro, te puse porque ti te, tiñas un vídeo de, de te, tiñas un vídeo de tipos de micros e estaba moi ben e estaba ah, sí. eh, estaba moi ben, estaba moi ben, probabas cun micro de la pela, diferentes ou dos cascos e tal e eh, eh, me gustou e era xusto que necesitaba e ti eras un es un bo comunicador e o vídeo viñame o pelo entonces aí te puxen, aparte que logo estaba buscando exemplos aquí de Galicia ¿no? eh, non hai que mer cinguise só a exemplos aquí de Galicia pero sí que había un montón de aquí que eran o de sempre perfectamente válidos entonces adiante con eles e aí chantaba unha captura de pantalla de ti con un micro e abaixo o enlace aos apuntamentos para que viran unha proba que facías eh, Pues nada, esos cursos, la verdad es que últimamente saben que no ando abasto, me llaman muchísimo y no puedo atender a todo el mundo. Yo siento, si alguien me está viendo, siento de verdad, pero es que no me, no me da vida ni tampoco... Ahí sí que se me ha dado tiempo, es que no, no puedo, si sí, atendo a todos los que me... tienes que lo co hizo contratar, lo joder. No, ahora he tenido más suerte de, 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 de <laughs> colaborar con más profes y con más entes como Fidel y Manu Ruiz, que creo que me está prescoitando. Que trabajó en Dobrase, entonces para parte de eso, un falo con Manuel Ruiz, entonces él da esa parte, entonces ya me libero de unas horas. Para parte de estar mirando las tarefas, dos, dos compañeros, que en ese caso, bueno, los cursos que do, pues son, son compañeros, pues también alumnos, y me mandan trabajos a revisar, entonces se afagan unas rúbricas eh, con Fidel, que creo que me le va a pasar en el web, que tenemos ahí a medias, ahí, tenemos que acabar la ven. Eh, y Elsa me va a mirando los trabajos, me va unos informes, me va a ir puntuando y tal, porque es que si no, no, no daría feito. Y aparte me xe cargaría te, en exceso. No, no, no me te ahí casi para montar un SL. <laughs> bueno, ahí estamos mirando a ver cómo podemos hacer. Es complicado, porque un montón de gente me dice, venga, da un salto y todos esos vídeos y todo, prepara un poco más para tener una web y cursos online, ¿no? Pero no, no he dudado. Porque siendo funcionarios sabes que no podemos pasarnos del número de horas que damos clase a no sé qué, callamos a a excedencia, a excedencia. Si, a eh, eh, el, el, también igual y dice, pues, sala, me tiro a, a o charco y, y no sabes si eso va a funcionar o no, vamos. Entonces ahí estamos ahí. Por ahora formamos compañeros que me piden los CFRs. Eh, dinos, casi, Pablo, que está, Pablo que está o cabo de o cabo da Rúa aquí. Dinos, olvidé. Sí, no, por eso, por eso que es complicado, por eso es complicado. Aparte, que, cuidado. Oyo, son inmensamente feliz na aula con sus alumnos. <coughs> <¿sabes>? O sea, son rapaces <laughs> dando ciencia, claro. Y, claro o sea, claro. ahora mismo tengo un poco. O ideal sería que yo creara os crearas contidos y alguien me gestionase y se encargase de esa parte. Eso sería para mí perfecto. Te y te ahí, estamos, decir? ahí estamos, ahí estamos. que canle, eh, que, que, canles de YouTube eh, te sorprenderon no último ano? Neste último ano? Que canles de YouTube me sorprenderon no último ano? Eh, o teu, por exemplo? <laughs> o teu está guai, porque é do máis variado. É es dicir, estas charlas logas pois, en YouTube, eh, por hora, cando ti faz as conversas, eu cos nenos me resulta complicado porque os empezamos tan tarde. Pero normalmente me é complicado co cos nenos, os deito, cenas, duchas. Eh, máis deste ano de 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 pensar, porque es que tampouco creas que teño moito tempo para mirar moito, o sea, non estou producindo. Eu entendo. Eh, entonces tío. é moi triste, então ao final acabo mirando cosas raras que que me preguntaron outro día youtuberas. Dime que que fas ¿Qué vídeos ves que son inconfesables? Y dices, pues, vídeos de tortazos en bici a las 3 de la mañana. Hostia. Sí. Estás trabajando, preparando una clase para el día siguiente. Estás haciendo un vídeo interactivo con un programa. Estás buscando un recurso más. Quiero buscar este, un programita que me explique, venga, transcripción o proceso de transcripción o cómo se produce o cómo una célula a partir de ARN llega a formarse una proteína. Entonces, vas a un vídeo y de repente sale acabas viendo... ahí. xuxireche selección das 15 mellores guantazos en bicicleta saltando en rampa e hai algo hipnótico que te atrapa e o peor Está de todo xuxiren es outros ao lado e acabas vendo outro, pero é eh, de tortazos eh, de kitesurf ou surf ou las que se tragan a surfistas é eh, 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 algo alucinante ois, pero... dicíasme unha vez dicíasme unha vez falando no 2000 na... Nah naquela gala de youtubeiras que, que fóramos a Santiago <coughs> ou máis adiante, non sei se si foi máis adiante no, varias conversas tuvemos xa ti máis entón máis adiante coido que foi que, que dicíasme que ti xa sin pronter non facías nada, no? que, que non eras quen de, de memorizar <laughs> de memorizar texto, Pásache como a min que me pon nerviosísimo mesmo me, me, me desquicia un pouquiño ver a típica xente que, que en troques de estar falando como estou falando agora, no? que me estás vendo mm. que te estou mirando, mm. están así. Están falando e están che sí, dando bueno, sí. todo o vídeo de información sí. lendo. Sí, a mí son por dos nervios. Sí, claro. Eso non se pode facer. eu, eu é que son, ou, ou, son ou, da idea. Ou falas, de... ou falas, ou falas claro. atropelladamente e como ben poidas, falando a cámara ou se si falas usando fai un, un pronter off, fai un off. Un pront, ou faz un off ou pan... pos un pronter diante da cámara pero Eso de estar así, lo que te visto, y en. Eh, es eh, fatal, es eh, fatal. Eh, eh, no puedo. En algunas universidades, algún en algún caso, en universidades, algún profesor, eh, es decir, vídeos que ves de de videoelecciones, y que ves que se prepararon ahí un texto y lleva ahí corriendo, o que miran a alguien y pasan unas diapositivas de PowerPoint que está a lado, pero claro, no, no es solución. A, hay truquis, he eh, tenido imágenes ahí colgadas, si tenemos a cámara, hay unos enganches para tableta que puedes colocar justo debajo, Justo de baixo da, mm. da webcam, pero no puedes ponerlo plano porque si plano, plano fa este tipo de movimientos cuando lees, entonces tiene que estar bastante claro. prudencial y luego estar inclinado de manera que ti te muevas en un campo visual de unos pocos centímetros, que esté a vista a letra, pero a o sea, si está a webcam, a ver para si está a webcam, a tableta no puede estar así, claro, porque y, entonces y, y, y movimiento. Claro, la tableta tiene que estar muy inclinada. Ahí va, y trucazo, trucazo ahí, ¿eh? Pos sí, que, yo tengo fotos. Los apuntes están. Si quieres. Si, lembro que. que, que espera, espérate, tenemos aquí chat. ¿Quieres que lo ponga para asente? No, hombre, que hace... eh, no sé si puedes compartir aquí, aquí algo. Aquí pones chat, chatea con el anfitrión y otros invitados, pone aquí. Ya, pero no te para compartir. ¿Terías mo que enviar a mí? Ah, y no ¿no puedo deixar, dejar ahí un enlace? Podes dejar un enlace. Drive, claro, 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 claro. claro. Mira, mira, si hay... eh, Espérate, no, tengo desactivados los enlaces, puede ser. pois pues non no sei. Sé. Proba a poñelo, proba poñelo. Mira, eh, que non pro... mándame polo privado a min e eh. poño eu, que eu si sí que o poido poñer. Ba. Vale. polo privado e poño eu. Si, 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 espérate, non tarda nada. <coughs> <coughs> Pero iba che dicir, lembro eu que facendo a primeira lista das 50 do YouTube, vale? Sí. Gravara, gravara tiña o o o portátil vello ali co texto en en tamaño 200, unha cousa así para poder ver ben. Aí está funcionando. Te sigo escoitando, te sigo escoitando. E e resulta que a ver, poñe por aquí e collédelo. Collédelo a ver se si me deixa. A minte que deixar que son o xefe. Aí está. Aí tedes o aligazón para para ese truqui. O rollo sí. é que que o tema este eu tiña o ordenador ao lado, a un lado, non, nunha mesa e a cámara enfrente. Entón eu tiña que memorizar párrafos Y largar, ¿no? Largar chorros, tal, no sé qué. Pues lembro, ainda yo decía otro día, no, no, me, no me lembro a quién. Vale, este caleo que pushen ya. Sí, en ese, ese que te acabo de mandar en ¿eh? lo que sabes ti. <laughs> vale. o, o segundo no que sabes ti. Acá de la pantalla tía. Ya. <laughs> vale, pues este ¿eh? no que se yo. ¿eh? Vale, bueno, poner en vídeo también, por si alguien quiere pasar o tiempo de parar o vídeo en este momento en eh, copiar es este. Na, no, que ser con este, co tenía que este ser con tal. código un código QR. Creamos un código QR nun momento se si queres, pero nah, y nah, que me, nah. que me escriban isto Bolo bueno, Camparkeira, que me escriba que eu compro. Poño no de poñer, eino de, de poñer na descripción, porque agora vou nos copiar eu nunha nota de nunha nota de aquí de do do cacharro e poños na descripción do vídeo de YouTube. Entón, vou nos copiar. Que chiva decir? Pois pues, eh resulta que eu iba grabando no, iba ía memorizando párrafos pequeniños e largándoos. Pois pues, Xacobo de Toro que pon os vídeos tal, non sei sé que, non sei sé, canto, tal, non sei sé que máis. Outro máis. Bueno, cando, cando mirei o final o, o bruto, o bruto que tiña, para sacar que creo, coido que aquela lista saliu longa, a primeira, saliu de 12 minutos, máis ou menos. Para 12 minutos gravara case unha hora. sí fácil casi sí, una hora de bruto sí. entre, entre tomas falsas entre fallos entre no sé qué merda sabes siempre cada vez que me equivocaba pero merda pero serás burro <laughs> y, y grabando sabes todo eso sí, grabado sí, sí. sí, sí bien, bueno sí. Y, y seguro que te pasaría y, y vídeos en los que de repente estás falando y no se escucha nada porque es que fichas he a ti colocaron micro ou o micro, se era o micro con, con baterías das pequeniñas, dos primeiros que tiña este se os bolla, e a, se quedara sin batería e xa non funcionaba. No, ah, no, os sea, bolla, que... así que teñen sí. a pila. Claro, a, sí, a, sí, mira, sí. eu tiven todo tipo, toda casuística co audio, tiven a toda. Eh, igual que, a, es que, o sea, eu tiven todas as peteduras de zoca, todas. A bueno, petit, a mi, malas. A, a que vez, a mí que la vez, joderame moito porque os últimos 12 minutos xa estaba na, nas, no, as últimas 12 canles que estaba dicindo, eu larguei toda a perorata das últimas 12 canles que deberon de ser, pois ponlle 24 minutos 24 minutos vou mirar a cámara apagada digo, como? Sí, miro sí, tío e sí. nada 12 da noite 12 da noite e as do últimas 12 canles e eu saltando, pegando berros ali na habitación sabes, en plan, para activarme para que non parecera que estaba dormindo sabes, e meterlle leña a cousa, sabes, e, e, e que saíra ben, no e non vexas, tío, pois as últimas 12 canles da primeira da primeira lista foron gravadas pasadas as 12 da noite, pois acabei as 12:20, 12:30 e, e despois cometín outro erro que era era que, que claro, gravei con GoPro para ter calidade, para non sei que. Pero claro, é que os, os vídeos de GoPro son a cousa máis pesada que pariu nai para metelo despois ti tes un, un Apple tamén. Entendo. Eu non teño Windows. No bueno, pues, vinche un Apple en torno a web. Serás, serás tramposo. Eu non. Tes un bah. Apple, si sí, unha imaxe cun Apple, cun, cun iMac. Ah, bueno, sí, pero pero é atrezo, puro e duro. É atrezo. Por... Sí, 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 sí. No, no de... Conto, che, eh, sí, porque é de, de Fidel, co que me axudaba a gravar o vídeo, co que estaba con, con a web. Entonces, E porque, pues, non se me lembro, porque, ah, pois pues porque lle gustaba máis a batería que o meu. Para facelo limpito e non estar cos cables, pois pues colocábamos o seu. Si, sí, si, sí. Eh, o sea, foi é, é super puro... pesado, é, é moi pesado. A, a, o, o vídeo que saca, non é 4K, que di aquí o, o, o Fran que, que é 4K. Non, non, non é 4K, eu gravaba en 1080, pero aínda así saca un vídeo moi pesado porque o sensor é moi grande, mete moita información, moita traballa moi ben as cores, É moi bon, o vídeo dunha GoPro é moi bon, pero é moi sí. pesado. A hora de traballar con el, a min levábame a mesma vida renderizar todo iso para poder traballar ben con el, porque claro, sí. tiña que renderizalo. Eu hai vídeos daqui de Twitch que non os renderizo, xa directamente para a renderización traballo co vídeo en crudo. Uh -huh. Pero non pasa nada, porque é un vídeo moi lixeiro, sabes? Uh -huh. o mellor esta esta hora 43 que levamos falando, xaco, eh? Uh -huh esta hora 43, ao mellor pesa ponlle, pois, 2 xigas sabes, nah, pero que ao mellor media hora dunha GoPro son 2 xigas e medio si, sí, si sí. e é pesadísimo para traballar sí, polo sí. lo... ah, todo, bueno, teño mira, que dar as grazas a Mosiño, que nos fixe unha raíz con sete con sete espectadores, estamos ahora on fire totalmente de espectadores uh -huh. vouche facer unha pregunta que nos fai aquí o Fran que di, Xaco, por que non te pasas a streamer de Twitch que o Youtube está morto. Eu diría, che, Fran, que o Youtube non está morto, porque non. o Youtube é o reservorio de Twitch hoxendía. Sí. Entón, eh... non vai morrer. Pois, pues, pues, Fran, te contesto a Esa petición xa me fixeron os alumnos hai un par de anos, pásate a Twitch, que foi cando empecé a investigar que era isto do Twitch. Xa estuvemos feito, falando. De incluso. feito, te, te chamei. A ver, contame. Eh, Fran, ti sabes que teño dos nenos pequenos e... Y... Y hay muchas cosas que hacer. Entonces, si de repente me pongo a preparar programas unas por semana, es que no me da vida. Es algo que seguramente haré, pero ahora mismo decidí que a mi vida no da para más. Si alguien me quiere invitar como Fran Fiso, o como en alguna otra ocasión pasó con algunas gente más que me invitó a su programa, feliz. Pero tener que estar preparado y con atención de a ver quién ven, que no, no me da vida. No me da vida ahora. Poes, estes estes últimos días oh, oh, o que foi onte, onte, si. Sí, onte veño de estrear oh, o meu primeiro podcast 100% podcast, só podcast, uh -huh. só audio, uh -huh. non? Uh -huh. E chameille a Galiña en pel. Uh -huh. Vale, vai un pouco de eh no programa o que tento é que quen o escoita, nalgún momento se lle poña a pel de polo, non, a pel de Galiña. Uh -huh. Eh, facendo un xogo de palabras, pois por unha frase que dicía un colega cando íbamos aos rallies, cando pasaban os coches moi rápido, decía "La gallina en piel". Pois vende aí o, o tema este, no A galiña en pel. Entón, dime unha cousa ou unha ou un vídeo ou unha ou un filme ou unha canción ou un momento da tua vida que che poña cada vez que o rememoras, che poña a galiña en pel. Eh, pues mira, si si escoito o son de o, o banda sonora, de, a, bueno, la música inicial del de Hombre y la Tierra, o sea, te digo que se me pone de ese shape, así, ¿sabes? Igual que a banda sonora de Custo, son cosas que tengo ahí, eso ya es o más rápido. El logo de, de películas, de películas, eh, es que había muertes que me gustaron, pero tanto como Garaña en pel. Sí, joder, ahora no sé, pues mira, fíjate, no, no. Eh, otra pregunta que tenía que pensar para decirla ven eh. eh, Esa de El Hombre de la Tierra se, se, te digo, sí, es eh, así. Eh, porque es que era obsesión que tenía de pequeño. ¿Cómo fue? ¿Llegas, llegas a recordar cuando morreu, Félix Rodríguez de la Fuente? Sí, sí. O, es que me que, apenas disso. Porque cogemos casi, no sé qué vimos, yo creo que eran a, a reposición. Sí, porque, eh, porque... Eu, eu era moi pequeno, eh, cando sí. cando pasou cando pasaron esas cousas, penso. Sí, porque de feito estaba agora mirando eh Félix morreu no 80, tiña eu tiña tres anos. Claro, e tanto, no, no, no claro, nos nada, mirar. a decir, nós non veía, veía, estábamos vendo claro, a reposición, imagino que que sería a segunda a primeira reposición de dos seus vídeos. Sí, porque me lembro de Velo con 4, o sea, son conscientes, conscientísimos con 4 o 5 años. Y en la casa de los monsabos, me lembro de los dos capítulos de do Lobo y tal. Eh, oh, mira, a Estea de Águila Real... O rompe huesos, a mí os rompe huesos, tío. Fipa, y a Estea de Águila Real, <laughs> coyendo a Cabra Montesa, pobre Cabra Montesa. Y tal. Eso, eso es que... No, está aquí, grabado. Alume eso sí, sí, sí. Me... Hay, hay, hay muchas de esas a mí no me mola eh, ver, ver documentales, tal, que me llama a mí me llama medio friki y todo sí, esto, pero, pero a mí es mola que tí, me mola ti tí, como comunicador tipos a Félix y alucinas pepinillos, o sea, aparte decían que el tipo no tenía guión, collía se metía a grabar, falaba tenía así imágenes, narrabas y e tiramillas Claro, que era, era pues... creo que era tipo bestial. Pero así hai pouca xente, tío. Tamén, tamén no. Lin, Lin, no. escoitei nunha entrevista que lle fixeron eh, a Iñaki Gabilondo, que falamos aí atrás del, antes antes de Nadal, e con Luís, cando falí con Luís Penín, co escalador, pois dicía, falábamos de de Iñaki Gabilondo e unha cousa que me admirou de Iñaki Gabilondo é que entra as entrevistas sen papéis. El tipo sí, le va sí, todo sí. en la eso, cabeza. y es, es, es alucinante. Y Ves, eso, es, eso es flipante, claro. Después no ese podría. tipo fan no se hace de informativo se dice por mm. algo será. Mm. sabes, Por algo será. a de un inciso. Porque mientras ¿verdad? estabas hablando, seguía con la pregunta de que me pongo a pel de galeña Sí, una <laughs> peli con una banda sonora que me ponga pel de galiña. Eh, Amelie. ¡Oh! ¡Qué bonita! Sí, sí. sí, sí. O sea, si tiene que decir una peli. Eso fue, eso fue. ¿Dónde habiche? Des... Yo creo que no. Sí, a primera vez no cine. Pero, Pero... en ¿dónde checa Drow? Aquí, en, en Galicia. En Coruña, sí. En Coruña. Sí, Coruña. Sí, sí. Eu vine en eh... Cartagena. <coughs> en Coruña. Y luego vine no sé cuántas veces en DVD, en, en merqué a, a banda sonora y descubrí más eh, música de, de Tirsen. De Tirsen. Que es, eh, que muy, sí. es que muy, muy bonito. Eh, igual que Goodbye ¿no? Lenin. Goodbye ¿no? Lenin es bestial de sí. learning Y a banda Sonora también me rechifla. Que, Está muy que bien. A, vez, a veces... De... A veces vuelvo, saco algo que me pongo a de galiña. Sos Iglesias, que marinero, eh, artista, poeta, coñecelo. Sí, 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 es, sí, es brutal. Anda por aquí por los youtubers, también. Sí, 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 sí. Pues ainda otro, sigo no Facebook, eh, ainda otro día eh, puso un vídeo en youtube, era un día de temporal grabó con so, música de de Amélie y grababa un vídeo de unos cuantos minutos de barco volte, voltando a puerto, ¿no? Contemporal, abre tema, bruma, tal. Y verdad de que era místico. Sabes que recientemente dije yo me quedé así embobado mirando esas imágenes tamén sabendo que miraba embobado desde o que entiño que estou unha casa, ¿no? que eu imagino que os tiñan ali metido no seu so barco eh, no, na cabina, que, que rechiña e con ese frío, xa é outra historia, eu en primeira persona, pero así en formato de imaxen e con ese fondo, Además, grababa, no a máis gravaba, non metía banda sonora, sino que soaba na cabina, se mesturaba co son do mar, e do, do barco, do... si, sí, sí, era eh, soñador. Miraré a ver si a ver se si si, bueno, si no lle digo, xosé, busca por aí a ese vídeo. Estará, <laughs> non sei, sé, igual foi un mes o... pero el tamén lle gusta tocar moito piano e gustálle moito. Si ten algún concerto, non? Si, ten algún concerto na Si sí, ten posto algo por. El as veces sae tocando. Es, es que é un artista. Eu teño eh, é... fai uns cuadros bestiais e agora fai tamén tallas de de baleas super super chulas que lle coñen dúas. Eh, oh, so un poemario so macanudo. É que o tipo dá todo. É, é un artista de, de moito cuidado. É, mm -hmm. eu sei, digo, é, é, que non sei como lle dá vida. Xos bueno. Iglesias. Por favor, se si me escoitades, seguide nas redes. Xos Iglesias, unha persona para seguir das que podes aprender moitísimo. Unha persona encantadora, aparte, boa xente dicíanos aquí M. Casti García que ela veu nos fresquiños cando tiña 16 seis anos co pai Félix e Custó eran tamén os seus ídolos sí. e, eh, eh, que os poñía que, que os pon na clase as bandas sonoras ao comenzar algún tema e tal Sí, sí. E que a de min flipábame, eh? a min custou flipábame o tipo. Eh? Sí. A parte sí, sí, toda, sí, sí. a parte o, bon, o o flipante, o que máis me flipaba a min de custo era toda a investigación que facía para para mellorar os equipos e que poder bueno, chegar sí, máis fondo e sí. poder ir máis rápido era unha pasada. A mí me parecía sí. unha pasada toda a investigación porque explicaba o tipo, ¿no? Porque e indas hai un documental aí nada, non sei se vímolo en Netflix ou en non sei que plataforma de de custo e é un exemplo de máis de continuo da súa vida. O sea, o tipo era un apasionado da da biología mariña e e claro, Estaba continuamente pensando a ver cómo podía hacer para ser más autónomo de baixo, o para poder desplazarse entre punto y punto más rápido. Sí, okay, cuando filmar. vi esta, estas, er, estas aletas que, que, que así de no un grupo con él y tal, de metro y medio, tío. Unas sí, sí, aletas sí. de metro y medio que decías, tío, Dios, ¿cómo Y muy? los, primer, y los primeros propulsores... Claro, ¿qué que, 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 que muslos tenía que tener que ese hombre? para é que xogo na cadeira para pa poder mover unha aleta de metro e medio si, sí, bueno, ele empezara a bucear e a nadar porque tibera un accidente e lle recomendaran moita natación e moito buceo, e foi como empezou primeiro a pulmón, claro ata que desenvolveron o tema das, das botellas de aire, no? de aire comprimido eh... O documental está fantástico, porque vai desde o no, no principio ata o final. É, eh, é, eh, unha, é eh un amor polo descubrimiento, pola ciencia, pola, pola vida Eh, di aquí a un aprender. narrador de Custó en español de Ferrol Manu ese, eh, ese Nacho igual... habría que entrevistarlo joder. sí sí pues mira ¿tú conoces Manu Rafael, Rafael Taibo voy a apuntar claro Rafael... tú estás viendo comentarios que a mí no me saben verdad Claro, claro vale vale por eso pero todo porque, todo. porque no te has puesto Twitch ¿eh? si te hubieras puesto Twitch sabes. ah claro puse en streamyard vale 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 Claro, tú estás no Stringer conmigo, claro, pero sí, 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 sí. no, no vale, Twitch ahora, salen todos. Claro, todos. por eso compartí contigo no, no Stringer y te tienes que pasarlo a otro. Vale. Claro, claro. Porque si no, si oposti, que era lo que decía Fran, tienes de sorte que, o, que o bot no voló. No me lo cortó, no, a mí no me corta las ligazones, lo que corta son las mm. ligazones dos de más. Mm. Sabes, no puede llegar nadie aquí y e poner una ligazón y punto. Sí, pues ese fra que está comentando. <laughs> oh. Mira, dos yo... dos rey, voy a poner una cosa que llega dos dos rey que di, ostras, pensaba que se que acabará de Mira, ap aprendemos algo nuevo, oye, no sé si os sabías, pero o narrador de Custo en español era de Ferrol. Bueno, era sí, yé, yeah, eh. de Ferrol, Rafael Taibo. Mm. Pues non no sabía, era fantástico, era fantástico. Está, pon aquí, estará xa pasadiño Si é que está, home sí. Dixera a miña sogra está, está, está criando sesas no, non, creo, non creo Bueno, Xacobo, eu penso que ata aquí Chegou a nosa conversa eh, Moitísimas grazas Hai que deitarse por, Moitísimas grazas por, por ter accedido a esta Que xa tiña que ter sido Hai máis tempo eh, Sí, pero, pero la culpa bueno. fue mía, culpa fue mía total. No, no, no me daba, no nada. andábamos. Las cosas pasan cuando tienen que pasar y en este caso. Pero... No mil gracias, paseo fantástico, fue como si estuviéramos tomando. Faltaba tomar una cañita, ¿ves? Sí. Un, un para Balón o algo. Sí, ves, esas son más cosas. O metaverso, ¿cómo vas a tomarte, tío, cómo vas a eh, claro, sustituir no. tomarse una caña con alguien <laughs> tomando o cachondeo de eso, eso no, no se puede igualar. No. Eso no se puede igualar. O metaverso si sí. no. traerá por imaginas oportunidades. Te, imaginas no. que que, que programe os gintonis, tío, os programa con Gordon ou con Larios. Claro, no pon... xa, para matalos para matarlos. Claro, e, e dixi, estás te tomando aí co, co, sensor este de, de, de gusto, no metido na boca, e de repente sabe xa Gordon ou a Larios, dixi, a ver, muchacho, sí, que sí, custaba sí. o mesmo facer unha liña que soubera a Sigrams sou ou a, a Nordés. No, no, e logo aquí. aparte, parte, ti sabes que o gin tónico má rico é coa, co limón aquí, coa, coa, co coa codia grande de de sabes un sí, limoeiro sí, de sí, calquera sí, finca. Sí. Nós temos limoeiro ali. Sí, eh, da ancha, eh, es, da esa, ancha. Sí, da ancha, sabes, co, Eso é o millor, porque ti vas a dos bares que hai infinito e tal, ben, non no, no. <laughs> Bueno, Nada. Pues, eh, Xacobo, moitísimas gracias por pasar. A vos recordarvos que para a semana temos novo programa na Lobeira. Estamos de estreia neste comezo de ano, entón eh, a semana que ven teremos un programa colaborando con Melody Peotero de da canle de Youtube Luz de Tea eh, daremos vos a coñecer o lado escuro da Lobeira en Luns de Tea vale. poñería vos a intro agora para despedir pero eh, non sei se poderei eh, polo de pronto vou facer a despedida canónica eh, A todos vós, moitas grazas polo voso tempo, moitas grazas por pasar ata aquí. Vémonos noutra e apertas. queda para, para no, en YouTube facer o cortiño e todas estas cousas. Agora vamos mirar a ver se si hai alguén eh, para facerlle unha raíz. Eh, si, si se polo que se polo que sexa non hai ninguén para facerlle unha raíz, é eh, donde onde teño eu aquí. Vale. Vamos ver, non hai ninguén para facerlle raíz, entón o que vou facer é eh, agora vou cambiar a escena que te parado, a raíz, a que lle chamas a raíz? Raice unha incursión noutra canle que este transmitindo. Ah, vale, vale. vale. É moi é moi prático. Iso é o que mola de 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 Twitch. Agora ides ver que todo isto muda, vale? E ides ver o que vai ser a a a carátula dos luns de Tea, vale? E aímonos despedir coa con un pouquiño da intro dos luns de Tea. Vémonos noutra e apertas.